Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 127. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada. Que tal, como estades? Grazas por acompañarnos un luns máis. E iso que hoxe hai bo partido na primeira, non como normalmente, que o partido dos luns non é atractivo, entón decides vir todos a vernos. Hoxe non, hoxe bo partido. Así que grazas aos que estades aí igualmente. Se non, pois un saúdo para o Team YouTube e deixade un like moi forte. Nunha semana especial, hai Copa do Rei. Mañá imos estar en Negreira e o mércores imos estar en Ourense e tentaremos que haxa blog dos dous partidos. Así que moi rapidamente, sen máis dilación, Antón Vieites, que tal? Moi boa noite. Pasa, querido, boa noite, que tal? Semana especial por moitas cousas, pero aquí estamos, un día máis. Mañá ti faltas en Negreira, faltasme en Negreira. Pero bueno. É unha pena, pero bueno, mañá, que queres que che diga? Estou abonado a Ourense, e mañá estaré no Ourense Real Oviedo, o mércores estaremos xuntos na Unión Deportiva Ourense Pontevedra. Gústonos moito a copa, as copas e todo. As copas, sí, sobre todo as copas. Levo bo acompañante mañá a Negreira, levo bo acompañante. A xente non o coñece en Fica coa bola, pero é bo persoeiro, así que pero como mesturamos público con algúns programas que por desgracia xa non están, seguro que iso é verdad. Bueno, hoxe un 11 con dous protas espectaculares como sempre. Temos destacados con vídeo, temos os tres primeiros por dous da tempada que xa tocaba, así que imos ao lío. Empezando, por suposto, polo alimento proteico por excelencia, que non é outro que os ovos da boa, el huevo de la abuela, os de Melide, os mellores, os camperos. Aí está esa caixa de decenas en decenas de ovos da boa, que son os que comemos aquí en Fica coa bola. Así que 10 por 10, 100, non? Ole. O 7, como en Los Serrano. Diría que 100. Os ovos da boa, el huevo de la abuela, no día, no Carrefour, na hostelería galega, patrocinan, como non, o bazo da xornada. E o noso bazo a xornada deste 11 galego 127, a verdade, Antón, que leva un inicio de tempada abraiante. É sen dúbida a revelación do grupo primeiro da segunda federación, a grandísima sensación dun Bergantiños que leva 17 de 24 puntos posíveis, a só 2 puntos do líder agora mesmo, do Fabril, logo de 4 vitorias consecutivas. E esta finde triunfo 1-2 no feudo do Rayo Cantabria, con gol e asistencia recital un día máis do noso protagonista. Non sei se o podo dicir ben, Antón, de Barberá del Vallés, ano 2002, con experiencia na primeira federación. Diría que sí, non sei. Vai que probar o catalán, Barberá del Vallés, non? Leva xa 8 caracois, 8 goles. Marc Marruecos, que tal? Boas noites. Hola, buenas, que tal? Encantado de estar aquí. Nos tamén de que esteas aquí connosco. Díxeno ben, Barberá del Vallés. Sí, lo dijiste casi perfecto. ¿Cómo sería perfecto xa por matar la mosca? Bueno, hay que meter un pouco de acento catalán, pero Barberá del Vallés. Vale. Faltouche a E que unha A aberta, non? Sí, Barbará, sí. Vale. Quedoume claro. Rita Bárbara, claro que sí. Oye, vaya inicio de tempada, tanto para ti como para o Bergantiños en Liñas Xerais. Pues sí, la verdad que ha sido un inicio de momento muy bueno a nivel individual y a nivel de equipo, y la verdad que estamos todos muy contentos de poder estar en esta línea que cada vez nos sentimos mejor. Son 8 goles xa esta fin de outro e ademais asistencia. Despois xa imos ir un pouco a entrar en materia, entrar no partido, pero se a nosa web de referencia, que é lapreferente.com, non falla, estás preto do teu récord, que son 10 goles na primeira catalana co Rubí. Por lo de agora sentache moi ben Galicia. Sí, eso me dicen mis amigos y mi familia, que me está sentando bien Galicia, la verdad. Y yo creo que tienen razón. Pero sí que tens ese récord, non? De 10 goles no Rubí. Sí, a nivel de goles voy por buen camino, y el año que más marqué fue el que tú dices en Rubí. Se a semana pasada o Bergan consumaba o seu mellor inicio histórico na segunda federación, que é o desta semana. Quero dicir, a semana pasada, con 10, case todo o partido,
mellor inicio histórico, e chegades a Santander e gañades o Rayo Cantabria 1-2 e a vivir. Sí, yo creo que estamos haciendo partidos muy buenos, muy correctos. La verdad que sabemos madurar el partido y estamos muy concentrados y creo que nos está permitiendo esto poder sumar de 3, que es lo que quiere el equipo. Esta pregunta é moi clásica, pero un sempre quere que lle vaya ben os sitios onde vai, evidentemente, pero non sei se Marru, cando chega no verán a Carballo, ese primeiro adestramento, ese primeiro contacto cos compañeiros, se agardaba este tan bo inicio do Bergantiños. Bueno, la verdad que lo hemos hablado muchas veces en el equipo. Creo que se ha hecho un equipo muy competitivo y que le gusta mucho jugar al fútbol, tener la pelota y bueno, no sé la gente con qué objetivo venía al Bergantiños, pero la verdad que a nivel de grupo y equipo lo estamos trabajando mucho y creo que puede ser un año ilusionante para todos los jugadores y todo el equipo. E como se dá esa chegada a Galicia? Procedente do San Fernando, estabas o ano pasado, bueno, tiveches aí, digamos, a segunda parte da tempada no San Fernando. Non sei se coñecías o Bergantiños de antes, como te convencen, que che contan? Bueno, conocerlo como tal lo había escuchado, pero no lo tenía bien ubicado ni en el mapa. Pero bueno, la verdad que fue una decisión me costó un poco tomar. Al final decidí venir aquí y la verdad que muy contento bueno, desde mi llegada todo ha sido muy fácil. Me han ayudado mucho los compañeros y Carballo en general estoy muy cómodo y nada, poco más que decir. La verdad que ha sido una adaptación bastante sencilla y que cualquier jugador le gustaría tener cuando llega a un sitio nuevo. O malo que agora chega a chuva, Antón, eso é o malo, tío. Bueno, agora xa lle toca a chuvia de inverno. Pero ali tamén chove, eso no estoy acostumbrado. Sí, ¿no? Non sei se choverá tanto, claro. O que decir, Marru, ao fío da pregunta anterior, que decías que sois un grupo de futbolistas con bo pé, iso explica os 15 goles que levades? Quero decir, terceiro equipo máximo goleador da categoría, marcando moitos goles, porque xa van varios partidos de marcar 4 goles. Explícase por aí, explícase polo que quere Simón de vos, polo que vos gusta xogar ao fútbol e ter ese tacto coa pelota. Bueno, yo creo que ha habido un crecimiento. Empezaría diciendo que a nivel defensivo, desde que empezamos la pretemporada, creo que a nivel defensivo estamos bastante sólidos y nos sentimos seguros. Al final el fútbol y la gente pues va a marcarte goles, van a haber errores, pero nosotros hemos notado una mejoría en ese aspecto. Y el equipo pero está con confianza desde abajo, que eso al final pues a los de arriba también les da confianza, el sentirse seguro abajo, y arriba pues el míster quiere que seamos verticales, que cada uno dé su mejor versión, que se autoexija cada uno, porque al final pues para que el equipo haga buen año cada jugador tiene que aportar lo máximo que pueda y poner su grano de arena en cada partido y en cada entrenamiento. E sobre esa fiabilidade defensiva, un dos xogadores que está destacando moito é Fito, que me chivaron por aí que lle alcumades Hausen ou Hulsen como do Madrid no vestiario. Non sei se tes xa algún alcume neste Bergantiños. Algún alcume e mote. No, bueno, alguno del equipo ha dicho algo, pero no tengo ningún mote. Pero de Fito, de Hulsen sí que mo confirmas, non? Que lle chaman Hulsen. Bueno, yo no le llamo así, pero la verdad es que se le puede llamar porque es muy buen jugador. Yo que estoy arriba, un central filtre esas pelotas y juegue con esa tranquilidad, y la verdad que sorprende y es normal que se lo puedan decir. Estaría guapo xogar o despiste e que Simón dentro do banquiño chamase a Fito Hulsen, sabes? E o rival en plan, que coño é Hulsen? ¿Dónde está? Cale ese. Cale o rubio do defensa. Podemos ler tamén un pouco o chat. Pregunta a Joana, que coido que estivo no partido, que tal entrou o bocata de lomo onte? Nada, ayer después del partido teníamos bocatas y me tocó de lomo queso a mí. Estaba bastante bueno, la verdad.
pequeño, pero bueno. Só mucha pouco, querías máis bocata. Despois de correr tanto, querías un trozo Claro. máis grande. E tamén dicía Jatalín por aquí: gústame este rapaz honesto, non tiña nin idea de onde quedaba Carballo. Preguntadolle se saindo da base catalana algunha vez tivo ofertas de ir á base do Español ou Barcelona. Bueno, yo jugué infantil. En infantiles jugué en español yo. Tamén preguntaba por aquí Jatalín. Di, Antón, di. No, ¿qué xeración tiñas nese equipo? Quero dicir, hai algún que este fútbol profesional, con quen coincidiches, algo así? De aquel español. Fútbol profesional, segunda, creo que no. No. Que yo sepa, no. Bueno, ti estás a tempo aínda, Bueno, Sí, cuidado. aún estoy- Ti veches preto xa, cuidado. Sí, porque ese ano do Sabadell, que era precisamente a seguinte pregunta de Jatalín, se cando firmou no Sabadell creía que podría ser ese trampolín para chegar ao fútbol profesional. Sí, al final por el tema de categoría, pues la gente lo ve cerca porque al final pues un buen año te puede hacer dar el salto y al final pues la cercanía de categoría está ahí. Pero bueno, yo pues me centré en lo que tenía que hacer y tampoco pensaba en más allá. Quería preguntarche un tema un pouco pola túa posición. Non sei se influe algo Simón Lamas nisto, porque eu lembro cando o Bergantiños anuncia a túa contratación, ler bastantes noticias e todas dicían mediocentro, centrocampista, pero este ano todo de extremo. Non sei se houve algún cambio esta tempada. No, bueno, yo, bueno, el fútbol base lo he hecho siempre medio centro y estos últimos años a nivel amateur, pues también puedo jugar de media punta, entonces la gente tiende a decir medio centro, pero sí es verdad que estos últimos años sí que he combinado más jugar de extremo que de medio centro. Yo creo que también se puede decir porque soy extremo y me gusta meterme por dentro. Cuando juego por la izquierda no me gusta tampoco estar, no soy el típico extremo que está pegado en banda. Me gusta jugar por dentro, entonces a lo mejor también lo pueden asociar por eso. Eu quería retomar un pouco o tema que falábamos antes do crecemento defensivo que decías na pretempada, pero claro, botando a vista a pretempada do Bergan victoria ao Racing de Ferrol en penaltis, merecendo moito máis ese partido, victoria ao Celta Fortuna, empate contra Lugo, quero dicir, dende a pretempada do Bergan, a nivel resultados e a nivel sensacións, víamos moitas cousas e ainda así sorprende este gran inicio de Liga. Sí, ya te digo que se está trabajando mucho y muy bien aquí. La verdad que toda la plantilla está trabajando muy bien, todos los jugadores estamos muy comprometidos todos y yo creo que al final pues se va a ver en esta liga. No hay otro escape. Creo que estamos muy bien trabajados. En pretemporada, ya te digo, notamos ese cambio a nivel defensivo porque yo creo que siempre hay que empezar un poco por empezar a estar sólidos abajo y nada, yo creo que este inicio sorprende a nivel de resultados porque a lo mejor la gente no se esperaba que estuviésemos ahí arriba, pero nosotros sabemos lo que merecemos y a por lo que vamos, que al final estamos trabajando para estar ahí arriba. A nivel estatístico é o mellor momento da túa carreira. Tes 23 anos, sei que evidentemente tiveches na fútbol base e noutras tempadas moi bons momentos, pero a nivel estatístico de goles, de notarte ti ben sobre o céspede. Sí, a ver, yo la verdad que ya te digo, un jugador busca estar cómodo, estar en una zona que se sienta protagonista y creo que ahora es el momento. Quiero seguir aportando lo máximo al equipo y yo creo que sí, que puede ser ahora mismo pues uno de los mejores momentos a nivel futbolístico de mi carrera. Vendo que van tan ben as cousas, a min dixérome por aí que hai certo medo de que ao Bergantiños lle leven a marro no mercado de inverno. Non sei se quen fica coa bola queres despexar un pouco as dúbidas e amosar o teu amor por Carballo e polo Bergantiños, deixar claro que vas quedar aquí polo menos esta tempada inteira. Sí, a ver, yo tengo contrato un año aquí, la verdad que no pienso en nada más allá que no sea quedarme aquí. Quiero seguir trabajando, que el Bergantiños pueda hacer un buen año, porque un buen año del Bergantiños es un buen año
para toda la plantilla. Al final es como hay que pensar y es la realidad. Y ahora mismo estoy centrado al 100% aquí. Bueno, habrá que ver os vídeos, Antón. Ou tes algo máis aí antes de... Habrá que ver o que fixo Marro, claro. Empezamos a falar e liámonos como persianas, así que... Ollo, asistencia tremenda, tío. Foi espectacular a xogada de antes. Bueno, ímolo vendo e vámoslo comentando por riba. Este é o primeiro gol. Aí a presión alta do Bergantiños. O de que Llaguito Novo dea unha asistencia coa testa debe ser novidoso de todo, É bo gol, boa definición. É bo gol, sí, carga a perna moi rápido. Doble círculo no FIFA, tiro raso. Bo gol, Se Marro. corta aí un pouco, pero... Sí. Esta é asistencia, aí moi listo para adiviñar onde vai darlle o mediocentro do Rayo Cantabria e o pase para Darío Germil. Se a falla é para matalo tamén, Nada, non fai reacción, no. Santón. É o día a día, claro, é o día a día, Marro. No, lo vi solo a Darío y que el central diestro no lo seguía. Era o fijar hacia adelante o metérsela y lo vi bastante claro. También me alegro por Darío que ha marcado también su primer gol y eso le va a dar confianza. Sí, señor. Tipo humilde, Marro, Antón, non se dá moitos alardes pa pedazo inicio de tempada que está facendo, tío. É que levou 7 goles en que cantas jornadas van? No, 9, e Lamine Yamal quedase curto, xa che digo, fago a corona, fago de todo, vamos. Tes algo máis por aí do Rayo Cantabria? Do filial? Porque non é un... Os que levamos tempo seguindo esta segunda federación, o Rayo Cantabria nunca foi un filial a uso de sacar xente de abaixo, que sí, que tamén, pero trae xente de fora, na punta ataque xoga Sergi Badrich que vende a ascender co Zamora a primeira federación, hai xente veterana, hai xente con experiencia. Quero dicir, é vencer a un equipo que é un filial, pero que sabe manexarse en moitos registros de equipo senior, de equipo veterano. Sí, yo creo que sabíamos que iba a ser un partido difícil. Creo que tienen buen equipo para ser un filial, la verdad que bastante maduro en casi todas las líneas. Y ya te digo, era un rival duro y sobre todo ahí en su campo que también pues era natural y no estamos acostumbrados a entrenar y jugar en natural. Pero bueno, creo que el equipo hizo un partido serio para enfrentarnos a un buen filial como era el Rayo Cantabria. Vindeiro rival o Langreo nas Eiroas. Podemos ver tamén a clasificación da segunda federación. Quedades agora mesmo con esta boa xeira e con esta vitoria, 2 puntiños do Fabril. Non sei, Marru, cando se dá esa chamada do Bergantiños no verán, se fala algo de obxectivos. Evidentemente agora, home, estando a 2 puntos do ascenso do primeiro posto, pois hai que loitar polo estar o máis arriba posible, xa sei o que vas dicir, pero non sei se había ese obxectivo principal de este ano, imos apostalo para intentar o playoff. Bueno, pues sinceramente hay otros equipos en la liga que tienen la presión y la obligación de quedar pues primero o mínimo hacer playoff. Yo creo que el Bergantiños, pues viendo su trayectoria, no tiene tanto esa presión. Yo creo que el primer objetivo en un primer momento es mantenerse para pues estar sólido a nivel de categoría sobre todo, no estar un poco en la cuerda floja, y a partir de ahí, ya te digo, los años a veces a nivel de temporadas pueden variar mucho según los jugadores, el equipo, las conexiones que se hagan ese año, y este año pues no hay que ponerse límites. Yo creo que el tiempo irá diciendo dónde va a llegar este Bergantiños, y el primer objetivo tiene que ser mantenerse, pero luchar por lo más alto. Yo creo que ser ambicioso es lo que va a hacer que todos los jugadores puedan estar en mejores categorías. Creo que enganchando a xente do Vila, porque tiro de memoria, creo que hai unha entrevista de Fer que a conexión de Antón ia un pouco regular, creo que agora xa vai mellor. A ver, fala agora. Hola, que tal? Ahora mellor. Non, dicía que creo que hai unha entrevista de Fer post partido, non sei se con Simón, incluso contigo na Radio Galega, como que dando moito mérito ao ruido que facía a xente nas Eiroas. Al ruido o a la afición? Claro, de estar en riba. Non sei que partido foi, sóname de estar escoitando Anxo, creo que tamén, non sei se che soa ou é un invent mío tremendo, pero bueno. Sí, non sei se foi o día do Salamanca, pode ser, foi, sí, falamos cos dous, falou Fer contigo da radio, creo que despois metimos tamén a Simón. Numancia, correcto, sí.
Sí, yo creo que, bueno, al final el campo pues no se llena por ahora, no viene muchísima gente, no es un club que mueva mucha masa social, pero bueno, yo pues cada partido veo un poco algo más de gente, lo que tenemos que hacer es seguir en esta buena línea, enganchar a la gente que seguro que acaba viniendo a ver a este Bergantiños y también tiene que ser uno de los objetivos del equipo. Conectar más con la gente y hacer que venga porque le guste ver buen fútbol y ganar a su equipo. Outra cosa que fai ruido, Antón, é a canción que poñen no vestiario cando celebran as vitorias, o Bergantiños. Hasta que además está soando bastante, creo, Sí. Ojalá suene mucho más. Non estás un pouco farto, un pouco cansado xa da morocha? Xoou bastante xa dende o verán. Ya, yo creo que también ya es un poco pues, por ritual, porque al final si funciona no lo vas a cambiar. Pero sí, por ahora la estamos escuchando bastante y ya pues no la sabemos de memoria. Como cando pose unha canción de alarma polas mañas. Sí. O certo que por poñer aí unha pequena nota negativa a este grandísimo inicio do Bergantiños foi esa final da Copa Federación, porque ti imagínate xa tal e como estades, pois avanzar na Copa do Rei tería sido algo aínda máis histórico do que xa está sendo. Pues sí, la verdad que fue un poco la espinita porque llegar hasta el final para quedarte un poco con las manos vacías un poco duro, pero bueno, también es verdad que el equipo venía con mucha carga, algunas lesiones, doblando partidos, gente con muchos minutos y yo creo que también pasó un poco de factura, pero bueno, tampoco tuvimos mucha suerte en ese partido, encajamos esos 2 goles y nos hizo estar fuera, pero bueno. La verdad que incluso con el resultado pues tenemos que estar contentos con el trabajo en la Copa, que también es complicado teniendo plantilla no muy larga y con lesiones, pues llegar hasta allí creo que hay que darle también importancia. Estánme chivando, Antón, que foi contra o Valladolid Promesas, que quedades con 10 no minuto 15, que quedades con un futbolista menos no minuto 15 e que o público aí aperta moito e o Bergantiños acaba gañando con futbolista menos. Dalle, Antón. No, iba a decir unha cousa, pero la verdad que se me foi. Así que nada, podemos facer un pouco, xa por ir rematando, Marru, repaso da túa traxectoria. Tiña por aquí apuntado, Antón, primeira catalana, Sabadell Nor, Rubí, de aí o Sabadell B, nun ano no que xogas 24 partidos na primeira federación, moi novo, ou seja, esa tempada tivo que ser tamén un aprendizaxe criminal. Sí, la verdad que fue un salto muy bueno para mí. Disfruté mucho de la categoría, aprendí muchísimo. Creo que me hizo crecer como futbolista y ahora pues tengo esa experiencia. Lástima que al final bajamos y no pudiese seguir el otro año ahí, pero bueno, con ganas de seguir y de estar cerca de poder volver. Xa me acordei, que tirando dos tópicos de o Bergan pois foi un equipo que firmou moito no verán, que hai moitos xogadores novos, que sodes a meirande parte novos, e claro, o tópico é este equipo vai ir de menos a máis, pero claro, tamén estivo ese dicías, plantilla curta, pero bueno, todos esos partidos da Copa Federación pois sirviron, eu supoño, para que vos coñezades mellor, para ter esos automatismos, e claro, se estes equipos con tantos fichaxes van de menos a máis, non sei onde pode estar o teito do Bergan, porque estamos vendo o nivel que tedes. Sí, a ver, ojalá que aún sacamos todo nuestro potencial. Yo creo que ya os he dicho que hay muy buenos jugadores, que al final lo que cuesta es pues conectar con todos, conocerse y jugar a un mismo fútbol todos, pero ya te digo, yo creo que este Bergantiños está en muy buena línea, pero va a dar mucha guerra, la verdad. Dúas últimas. Dalle, Antón, dalle. É que agora ilumiноuse a bombilla. Vimos dun ano, non sei se ti sabes isto cando chegas ao Bergan ou cando preguntas polo Bergan nesa chamada, pero vimos dun ano na que no Bergan houbo bastantes futbolistas que deron o salto a primeira federación. Pachón firmou en Unionistas, Omar firmou no Ourense Club de Fútbol, Kensley tamén, como que houbo ese gran ano colectivo, o que decías antes, que logo vai ser bo para a plantilla. Non sei se ti cando firmas no Bergan sabes que houbo, pois que moita parte dos que destacaron subiron de categoría. Sí, yo cuando hablo con el director deportivo me explica un poco
cómo funciona y un poco pues cómo ha ido el año y los casos estos de que se han ido a Primera Federación. Bueno, yo creo eso, que Bergantiños es un club también para crecer, que la gente lo puede usar de trampolín, porque es un equipo joven, porque puedes coger protagonismo y hacer buen año. Y sí, yo creo que pues este año si el equipo hace buen año puede estar bastante cerca de jugar en Primera Federación. Skulmar no chat pregunta: como foi o paso polo San Fernando que despois acaba desaparecendo? Tivo que ser complicado iso. Sí, la situación la verdad que en verano yo la viví desde Barcelona porque todo pasó al final de verano, pero la verdad que fue duro, sobre todo para la gente que siente el club y es de allí. Estar ahí sin saber qué va a pasar con tu equipo y todo, pues fue complicado. Ahora están en la última categoría, pero bueno, la verdad que la masa social de San Fernando es brutal, es muy grande y nada, y seguro que en pocos años vuelven a estar arriba. Agora é o equipo que o presidente Bonchi, ¿no? Creo. Sí, fundaron ahora un nuevo San Fernando, por lo que sé, y se metió Monchi ahí. Como queda unha pregunta, o galego ben, quer dicir, xa levas aquí que un 4 ou 5 meses, entrevista íntegra en galego, a seguinte xa ten que ser contigo falando, dicindo algunha palabriña así en galego, polo menos. Sí, alguna, pero ahí no me atrevo a hablar todavía. Bueno, pero entender xa entendes. La entrevista sí, lo puedo entender perfectamente, prácticamente. Pois a última e a clásica que lle facemos a todos os protagonistas que pasan por aquí por Fica coa Bola, que por coñeceros un chisquiño máis fora do fútbol, a mítica pregunta que che fan de pequeno de que che gustaría ser de maior, se non foses futbolista ou a que te dedicas, un hobby así especial, que curiosidades ten Marru fora do fútbol? Bueno, yo estoy estudiando marketing, entonces me gustaría dedicarme al mundo del marketing, pero bueno, también siempre me ha gustado el mundo del deporte en general, pero bueno, ahora mismo la verdad que me veo dedicándome al mundo del marketing, la verdad. Algún O sea, consello para queremos publicitar Fica coa Bola, claro, ¿no? algún consello para nós? Para vosotros, como... En marketing, para publicitarnos. Bueno, pues al final tener presencia en redes, al final, de un día para otro también se puede hacer viral la gente y esto va así. Marru, que 1.000.000 de grazas por estar aquí con nos con Figa coa Bola, que sigan indo así de ben as cousas, tanto para ti como para o Bergantiños, e o dito, moitas grazas e unha aperta moi forte, tío. Vale, gracias a vosotros y seguro que nos vemos pronto. Iso espero, serán boas novas para ti e po Bergan. Unha aperta, tío. Chao, un abrazo. Sí, señor, aí estaba Marru do Bergantiños, a gran sensación deste grupo primeiro da segunda federación. Temos os ovos, Antón, e agora haberá que ir ao gimnasio, non? Digo eu. A ver, hoxe podes dar ti a volta para ensinar o logo do que ven agora. Por certo, hai novidades no setup, aí unha bufanda do Vilalonga. Pides moito, é como cando, por certo, Marru, que estás en chamada, podes colgar se queres, Como cando... Grazas, Marru. Como cando Diego Dadín mostrou a tatuaxe. Sí, que ensinou o Q. Queres que faga iso? Non vou facer. No, xa supoñía, non? A xente xa sabe cal é o mellor gimnasio do mundo. Sí, É que nós dicímolo. Claro. Para que cando lle pregunten a xente na rúa, claro, que a mítica enquisa que fan a pé de rúa, cal é o mellor gimnasio do mundo? E todos, Exalta Centro Deportivo. Claro, normal. Na avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra. Por qué? Pois porque ten os mellores profesionais, porque ten máquinas sempre renovadas, porque o trato é espectacular, porque hai deportistas de alto rendemento, porque cuidan moito a masificación do sitio, porque teñen os mellores prezos. Bueno, porque é unha maravilla de gimnasio. Por qué? É o mellor do mundo. Que máis queres? Non? Pouco máis. Non podía dicir o mellor. Pois xa está. Pois a avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, Exalta Centro Deportivo patrocina o xogador Exalta da xornada. Chavales.
E quen é, querido Antón Vieites, o noso xogador exalta da xornada? É que claro, se o Bergan é a mellor xeira histórica, pois estes tipos tampouco van mal de xeiras, porque o noso xogador exalta neste once galego 127 é viveirense, bueno, de feito creo que é do Vicedo, pero xa non lo dirá él, toda unha vida no club da Mariña, ata que marchou ao Celta en idade juvenil, regresou a tempada pasada a Canterrana e contribuiu a lograr a salvación. Esta tempada chegou xunto con outro ilustre paisano como Aldán Somozas, que se colocou segundo clasificado na terceira logo de facer 16 dos últimos 18 puntos en xogo e esta fin de gañando nada máis e nada menos que 10 anos despois na Madalena ante un Racing Viralbés que chegaba logo de 6 xornadas sen perder. Decidiu facer gol, asistencia de quen senón, de Lucas Fanego. Que tal, Lucas? Boa noite. Que tal? Moi ben. Todo ben. Pues sonas contento, así da gusto, macho. Que enerxía, claro que sí. A ver, como ten que ser? Como un avión, como pola banda, sí señor, gustoume moito. Claro, sempre igual. Oye, vaya xeira, tío, espectacular. Xa, a verdade é que sí, moi ben, moi contento. Estas cousas non pasan todos os findes e hai que disfrutalo. Bueno, non pasa todos os findes. Bueno, van 2 seguidos, o gol van 2 seguidos, pero bueno. Eu falaba máis do club en xeral, pero bueno, tamén está ben barrer para casa, barrer pro propio, sempre está ben. Sí. É que hai veces que hai palabras que non che entendo, porque falas gallego normativo, entonces o normativo non pillo moitas veces, non te entendo. É a primeira vez que me din que falo galego normativo e que por iso non me entenden. Está moi ben, iso é o auténtico, como debe ser. No, claro, pero sí, no, claro, porque además a maneira de comenzar non foi moi boa. É eso que viñamos unha pretemporada moi boa, a verdad, con boas sensacións, acabamos ganando a Sarriana na casa e despois xa no primeiro partido contra o Cambados nos costou, non nos fomos con moi boas sensacións, non tiramos moito a porta e tal. O segundo partido xa foi unha liada, porque non che poden meter 5 e a partir de aí, pois nada, fomos crecendo, fomos traballando, sabendo o que había e hasta chegar a hora. Tiñámola apuntado para despois ese punto de inflexión evidente que foi ese 5-0 do Céltic ao Somozas, pero é que ese día ademais no 11 galego recuperamos as declaracións de Stili na Radio Galega, que falaba de erros de Alevíns, que meteu unha rajada criminal ali que quedou títeres en cabeza, non quedou títeres con cabeza. Claro, non sei a nivel mental, a nivel bestiario, como é ese día, como é o seguinte adestramento a esa charla de Stili, a ese cabreo de Stili despois do 5-0. A ver, Stili ao final tampouco é que, bueno, hai veces que sí, que mostra que se cabrea e tal, pero cando sabe que despois do resultado estamos todos fastidiados, tampouco é que nos bote unha bronca descomunal, sabes? O que fai é sumar e chegamos ao final o lunes a entrenar, sabíamos o que tiñamos todos, o que había que facer e a partir de aí empezamos a meter intensidade a todo, que xa a metíamos, pero parecía que as cousas non salían. Non che podo decir algo así que cambiou extremadamente, pero non sei se son rachas, se é o que son, pero a partir de aí a verdad tuvemos como os pés na terra, deixamos de pensar na pretemporada, nos puxamos na temporada, sabendo que empezamos moi mal e nada, a partir de aí empezamos a gañar. Antón, outra pregunta que teñamos aí apuntada para despois, pero que ya podemos lanzar xa, porque creo que ven un pouco a colación, é o do noso gafe co Somozas. O noso gafe, home, que xa me dixeron que teño galego normativo, agora xa vou ser o máis técnico posible. A colación, claro que sí. A que? A colación. A que é bo central, ali no City. O tema da nosa gafada co Somozas, que levabamos 3 anos consecutivos facendo prognósticos a terceira e metendo o Somozas sempre en playoff. Sí, eso es vino. Este ano non me acordo moi ben cal fixestes este ano, pero sí. É que este ano non fixemos prognósticos, entón está de segundos. No, estás confundindo cos de non vale furar. Vaya dúas me estás metendo hoxe, Lucas. Sí, pode ser. Non vas volver por aquí, Non estou moi enterado, sabes? Ao final... Pois iso, que xusto este ano que non facemos prognósticos e de segundos. O sea, que ao final a culpa é grazas a nós tamén, un pouco. Pois pode ser, a verdade. A ver como acaba.
Oxalá que ven. Bueno, imos ver o que fixo Lucas Fanego na Magdalena. Sabedes que nunca lle robamos os goles ao en xogo, pero que claro, neste caso pois había que ver o que fixo este raparigo. Definición coa zurda aí. Sí. Teña pillado. Oye, por que zurdo, Sí. Sí. No, son 10. Bueno, Antón. Hai que corregir entón as noticias que hai do teu regreso ao Viveiro, porque... Sí. Non sei se é bon ou malo eso, que se confundan ca perna boa. Home, Aquí é bastante bo, pero neste caso o gole coa zurda e asistencia al Dagna Vale coa zurda. Ao final, a ver se vas ser zurdo e non o sabías nin ti, tío. Utiliza ben e tal, pero como a dereita non hai nada. Pero eses tiros así cruzados e tal, os centros atrás, non sei, serán por costumbre, por levar tempo xogando aí, non sei, sálenme solo, sabes? Como me vou a excusar, porque me vou a excusar, vale? A voz de Galicia, a los 19 años, tras completar su etapa de formación en el juvenil A del Club Vives, Fanego vuelve a Canterrana dispuesto a asumir galones. Zurdo y muy habilidoso. Xa. No. Eu tamén miro esa noticia, pero bueno. O peor é que critica a noticia, pero él tiña apuntado, que teño aquí a pregunta no guión, vaya zurda ten este tipo. Que sinvergoña, macho. Que tío máis sinvergoña, macho. Ay. Son 10. Imos ver un pouco o chat que anda por aquí. Pablito que di Mr. Aura, Marco que di está un pouco nervioso, creo. Quen chamou a este tío? Frolle que di Puff sigue igual, non espabila nada. Está sempre igual. Xa estuveron toda a tarde falando por un grupo pensando o que iban facer, sabes? Moitos se aburren. Deixache vos amigos, bueno, tes vos amigos toda a vida ali en Viveiro. Por Sí, certo, que non nos aclaraches do Vicedo, ou non? No, é que tamén o na voz, agora xa... Ese é certo. Aí non estás equivocado. É do Vicedo, é o pueblo do lado. Eu estudei Non son de Viveiro. Eu estudei cun rapaz do Vicedo, con Andrés Martínez. Con Andrés Vázquez, perdón. Non sei. Do 98. Non sei, porque... No, a min tan maiores non conozco a nadie. Teño ganas, Antón, xa que esta entrevista así un pouco picantona, de darlle a volta completamente o calcetín e ir aos vaciles, que temos unha chea deles. Mira, se non lle les a pregunta a Jatalín, que un párrafo Veña, en prosa, voy a leer. Voy a leer que se enfada. Jatalín, pregúntalle como foi o seu paso pola Madroa con xente como... Claro, que se menciona a todos, non que xa un párrafo. Pablo Gavián, Antañón, Iago Barreiro, Xogo Burcio, Óscar Marcos, Ángel Arcos ou Yanis Tarba. Todo xa en primeira red co Fortuna e algún en previsión de primeiro equipo a curto prazo. Ten relación con algún vía que destacaban tanto en xuvenís? A verdade é que cando estaba ali e tal, o salto ese de juvenil a primeira red, eu personalmente vio moi lexo, sabes? E xa ese ano que marchei, vinos xa en primeira red entrenando con ficha e tal, a verdade é que dixen, buah, estaba moi orgulloso deles porque compartín o vestuario con eles e son todos moi boa xente, e a verdade é que a calidad que hai ali é unha locura, sabes? A min, Óscar Marcos, Ángel Arcos, Antañón, é que todos, non sei, son un escándalo, sabes? A calidad que teñen, non sei, Ángel, a velocidade, o un po un, o sinvergüenza que é xogando, sabes? Porque ao final encara, dalle igual, bueno, fora do campo igual, sabes? Tamén é un sinvergüenza. Entonces, claro, tú velos aí e dices, home, claramente non me xaban por ti, sabes? Porque, sabes, pero, joder, si que vías que tiña nivel, sabes? Al final eu tamén penso que o fútbol son oportunidades. Si te dan oportunidades e ao final tes o nivel, pode que chegues e traballes e tal. Pero por moito que teñas o nivel, se non che dan oportunidades en calquer sitio, eu creo que vai costar moito. Tens que ou facelo moi ben ou o que seña, pero se non che dan oportunidades, creo que non é remedio. Foi un pouco de decepción para ti ese ano no Celta, ou non ter continuado en dinámica. O mellor, se chega a ver gran peña aínda segundo filial, teríamos máis opcións de Lucas Fanego no Celta, ou estabas desexando voltar para casa? No, a ver, é que ali no Celta, verdad, vives é unha burbuja. Eu flipaba. Eu cando empecé ali, bueno, cando empecé e cando acabei, é que flipaba. Salías do entrenamiento
a clínica cos fixos aí, as máquinas, todo, cuidábante, era unha locura, parecías futbolista profesional, e que era os campos nos que entrenabas e que perfectos, vamos, é outro rollo. Claro, sí, ti acostumado a cantar rana, dixeche, mima. No, sí, é que Cantarrana, bueno, ahora están cambiando. Sí, ahora que deberían estrealo xa en nada, porque xa Sí, dixo Maldán que el ve o campo desde a súa casa que estaba perfecto, dixo Moix entrenando, ojito, pero sí, ali as instalacións é como locura, que eu flipaba, sabes? Tú vaste dali e ao final é un golpe de realidade, sabes? Porque en Somozas é verdade que se está moi ben, as instalacións son unha locura tamén. Tamén claro, é a única, Bueno, pero aquelo, a Madroa, para min, aparte os amigos que fixen ali, todo, unha experiencia moi boa. Estou moi contento de poder disfrutar. Veña, imos cos vaciles que xa entrou Juan e se non vai desvelar aí, que teñen Juan e Aldán a mesma pregunta. Conta a de cando queimaches as botas en Cantarrana. Algo pasou aí para poñer a secar unhas botas nun radiador, non? Vai, que aparte estuveronme contando aí que iban poñer todas as liadas que fixen, vou parecer aquí, o máis burro. Pues, a historia foi que eu cheguei antes un día a entrenar cando era juvenil. Pillei as botas e estaban empapadas. Eu na miña casa nunca tuve unha estufa, sempre tuve un radiador e cosas así. Eu na miña casa poñía as botas no radiador, encima do radiador. Cheguei á estufa e dixen, bueno, vamos poñer aquí para que sei. Puxenas aí apoiadas, fun para o baño e de repente estou no baño e empezame a olir a chamuscao. Pero moito, E digo eu, non pode ser. E salgo e xa miro para a estufa as botas e un fumillo aí salindo das botas tal, e dixe, saco as botas, non teño unha foto, pero se vedes as botas daban pena, estaban queimadas todas, non había nin cordóns, non había nada, non puiden xogar ese finde con elas, tú veñas que pedir a Arona, pero está na Sarriana, e xogar cas del, porque, pero esa liada foi... Rínose de min, lévanse rindo de min desde aquela, sabes? Porque, ademais, outra que mandou Aldán, creo que cambias de botas cada pouco, ou ao revés, ou cambias cada moito, non o sei, porque dixo, pregúntalle cada canto cambia de botas. Xa, outro problema que teño, porque as botas, non sei, encántame, tío, nada máis poido pillar unhas, estou todo día mirando botas, nada máis poido pillar unhas, tal, aí vou, pillas, e despois o mellor, eu teño na casa, aquí non, que estou en Coruña, pero na casa teño unha chea de pares de botas, pero novas, porque as empezo a usar e tal, non sei, apetéceme comprar outras, cando poido comprar outras compras, tío, pero é un vicio malo, que teño que parar de comprar porque me quedo sin cartos, non aguento. pero é de primeiro de engañador, o de comprar unhas botas. Home. Sí, é verdade esa, pero como están guapas, caigo. Máis vaciles, Da Blanc preguntádelle a Fanego polos seus inicios de DJ. Era un día de festa, porque hai un colega que é DJ, trouxo a mesa de mezclas aí a unha previa que fixemos tal, empecé a facer a coña co DJ e tal, e ao final puxéronse todos así como locos, como facendo maio corre, motivándome, e até me motivaba e tal, e nada, pero unha tontería, vamos, que de DJ non teño ni idea. Mais, Adri Lombao, que conte cando foi a Cantarrana a adestrar e non había adestramento. Eso non foi culpa miña, porque o que mandaban os juveniles díxome a 7 en Cantarrana, e xe, vale. Era ao principio, que eu ainda non estaba no grupo ni nada. E cheguei e non había naide. Pero a mí parecíame raro, porque sempre había xente, 5 personas mínimo. Pero como estaba a roupa aí no cesto da compra que eu poñía de sempre, estaba a roupa, eu dixen, home, se está aquí a roupa, habrá entrenamiento, sabes? Pareceume raro, pero dixen, bueno, hoxe chegarán tarde. Empeza a poñer a roupa, tal, poño a roupa, e se o entrenamiento era as 8, xa eran as menos 20, ou así. E por aí non había naide. Eu xa empezaba a decir, que raro. E de repente, aí a menos cuarto, escoito un portazo, sabes, da porta do vestuario, portazo, blum, chave, sabes, que cerran.
E xa berrei, xa dixe, estou aquí. E fun pa a porta a petar, tal, non sei que, pero nada, non, era Dino, que é o que está ali sempre, e xa se fora. Entonces mandei un mensaje ao que mandaban os juveniles, oye, aquí non creo que haxe entrenamiento porque acaban de cerrar todo, quedan 10 minutos, non hai naide, estou aquí encerrado, e dixen, venme buscar ou algo. Pasaron a mellor 15 minutos e non me respondía. Eu xa estaba a empezar a estar agobiado, sabes, salí encerrado e tal. Bueno, nese tempo cambiéime e puxen a roupa da calle para facer un pouco de tempo e seguía sin responderme. E dixe nada, dame igual. E sabedes como é a parte de fora de Cantarrana, que hai uns ventanucos así pequenos? Sí, soame. Sonanche, bueno, pois son así unha de corredera que non sei, colles, pero acostado, sabes? Entón tirei a mochila por aí, subíme aí aos bancos e salín por aí, e tireime pa fora. E xusto cando caín fora, vai e fálame o que mandaban os juveniles, así ríndose de min, tal. Bueno, iremos ahora a buscar, dixalle, non, xa está, xa salín pola ventana, tal. Hostia, pero equivocouse ele, eu non, Esa foi unha historia, pero non é de Berza. Non é de Berza. Non é que cando estivera aquí Lombao contara de que deixara a porta aberta, escapara o can, bueno, no. A verdad que... Sí, que deixara o can fora, algo así. No, Lombao en Berza gana, eso digo chío de verdad. Ai, e tamén tiñamos algunha pregunta máis, si, a de Alex Menda, que non é vacile, pero di, para Lucas, onde pensas que está o teu teito no fútbol? Non sei. A ventana de Cantarrana. A ventana de Cantarrana, sí. O meu teito, non sei, dependerá de min tamén, do que traballe, ao final do que vos dixen, das oportunidades que me den, porque para min basase en eso, eu vou traballar todo o que poida, facer todo o que poida que este na miña mão para chegar ao máis arriba posible. Un teito non se pode poñer, sabes, se pode chegar ao máximo, á élite, pois chego, que vamos, moi difícil, sabes? Pero que o que vou facer é traballar a esforzarme ao máximo para chegar ao máis arriba que poida, seña o que seña, sabes? Pero Depende das oportunidades que me den. Pero cambiaron algo as túas expectativas respecto ao fútbol dende o Celta xuvenil ata agora, nestes 2 anos que volviche a terceira? A ver, cantaba e a verdade é que mo quería bastante máis, sabes? Vía todo máis cerca, porque ao final eu que sei, vías aos do Celta B entrenar, sabes, que xa é a primeira ref, pero víalos ao teu lado. Acórdome de ver a Claudio, que houve unha época que chovía moito e eles tiñan que entrenar a Madró ou algo así. Entonces eu vi a Claudio, vin que en uns meses tamén vin a Hugo Álvarez xogando co primeiro equipo, despois Claudio foi o entrenador, e tú vías que eran personas que os vías cada día non, porque eles entrenaban na outra cidade deportiva, pero aquel tempo que estuveron na Madroa, víalos sempre. Entonces, velo moi cerca, tío. Ahora ves aos meus compañeiros, como dixaches antes, estar onde están, eu logo que ao mellor chegan ao primeiro equipo, sabes? Eu, se estuve ali, tú dices, buah, sabes? Xente que estaba ao meu lado, que se senta ao meu lado no vestuario, ao mellor chega a primeira división, sabes? Porque eu non, se ao final non é que o que xe decía, non me xan por ti, tampouco, sabes? Ten que ser complicado, pero bueno, tampouco podes vivir con iso na cabeza, porque senón non avanzas, digo eu. Non, eu non vivo, eu estou moi contento do que vivín. Ali paseino moi ben, fixo moitos amigos, e agora nada, agora estou aquí no Somozas tamén moi contento. Sí, señor, como debe ser. Por certo, grazas a Álvaro Pérez, que se suscribiu con a suscripción aí de nivel 1. Moitísimas grazas por apoiar o proxecto de Fica coa Bola. Volvendo ao partido, dicía na presentación Antón, o dos 10 anos en gañar os Somozas en Vilalba, ese maleficio. Non sei se tiñades, se no vestiario coñecía esa xeira de 10 anos en gañar ali. Sí, pero ao final tampouco falaba moito, eu o meu non me enterei, pero a verdade é que non falaba moito deso de 10 anos ali sin ganar ni nada tal. Eu creo que ahora a mentalidade do grupo eu vexo moi ben, é moi reforzada, é moi traballar. Creo que nos fixo moi ben o de Céltiga. Eu creo que é o que temos que seguir, eso creo que é o que nos vai funcionar, o traballo. Ahora hai que decir que o ano pasado sí que gañou os Somozas ali, pero foi en polo o partido. Sí, é verdade, eso dixeron, non? Que xogaran en pol. É certo.
Podemos ver a clasificación agora porque con esta vitoria o Somozas que queda a 3 puntos do Compos. Preguntaba tamén antes Jatalín polo chat, non sei, tema obxectivos, tema distancia co Compos, como vedes dende dentro. Evidentemente, se sei o que vas dicir, resposta de futbolista, de pasiño a paso, seguir ata onde cheguemos e tal igual, pero non sei se... Tamén yo preguntamos a Iñaki do Arousa, canto de distancia vedes con este Compos que parece que non hai quen lle meta man, parece que non vai perder ningún partido en toda a tempada. A verdade é que non están perdonando por ahora. É certo que tamén eu creo que o mellor non, pero o día que perdan o mellor sigue sinten un pouco máis a presión, esa presión que nós non temos, porque a verdade é que o grupo quere estar arriba e quere tal, pero non considero que non é o mismo a presión que poden ter eles a que podemos ter nós. Nós somos un grupo moi bon que queremos estar o máis arriba posible, pero que o mellor lle xoga unha mala pasada ou non. A verdade é que estou falando por falar, sabes? Pero bueno, os dos obxectivos o que che digo é o máis arriba posible. Se podemos ganar todos os partidos de aquí a que a cada temporada, pues vamos, por mí perfecto, bailo. Pero claro, o importante para min é Antón, quero darlle unha sección a este tío. Cada 2 onces que teña unha sección de 10 minutos solo falar con él, porque é espectacular, macho. Ya. Está sendo espectacular. O que te estaba dicindo que os dos obxectivos, que o máis arriba posible é traballar semana a semana. Ahora vamos xogar contra o Noia, hai que estar centrado e non subirse ás paredes tampouco, por moito que ganemos ou por si ahora un día perde o Compos, poñémonos primeiros ou o que seña, non creernos aquí os míos do mundo, nin tampouco si perdemos ou si pillamos unha mala racha, tampouco pensar que somos aquí a última merda, sabes? Non, hai que traballar, xa está, traballo chegas a todos lados. Antón. Que queres que che diga? O dato que tiñas por aí apuntado do Somozas non quedaría moito máis, eu creo. Foi unha boa charla, levamos xa 55 minutos de directo. Lucas terá que ir facer cousas tamén. Sí. Que cenar. Que vas tear? Pois xe teño pechugas de pavo, arroz integral, tomate triturado. Non me acordo, teño que mirar, porque teño a dieta que me fai Iago, así polo que leí antes, pero creo que é eso, vamos, non hai máis, é unha fruta ou algo así. Bueno. No, falando de Iago, supoño que será Iago Domínguez, ou non? Non sei. Sí, é o porteiro. Sí, pois mira, me ven o fío maravilloso para decir que Somozas, segundo equipo menos goleado da categoría. Xa. Sí, vale. É certo, é verdade, sí, porque eu nos partidos eu falo moito con Dopi que xoga de central, non sei se sabedes. Mira, no. Temos que dicir unha cousa, que do Pico ia entrar neste 11 porque Cristóbal dixo que fora o mellor do partido na Madalena, que do Pico tiña que entrar si ou si. Que pasa? Que intentamos falar con outro protagonista, pero non nos deixou ese club falar con ese protagonista, entón dixemos, pois imos a por Fanego e do Pico que descanse no banco, que xa entrará no 11 galego outro día. Sí, a ver si sigue así vai entrar, xa verás. Entonces, eu o que vexo que as porterías a hacer é que é moi difícil facernos daño. A ver, tampouco quero falar hora demais, sabes? É que de repente nos volva a pasar a mí. ¿No? E 5 ou 6. Ou 6, Sí. en moitas jornadas. Claro que... Sí. Eu noto que é moi difícil facernos daño. Eso, ao final, para min, que son delantero, suma, porque empezas como con outra mentalidade, sabes? Xa agora, ao facer a presión a todo, facer todo ben, para que ao final, non sei, xa tes unha cabeza, sabes? Que non metan gol, que ao final, se non che meten gol, mínimo tes un empate, sabes? A partir de aí, co talento que temos en ataque, sabes? Con todos os que somos, malo será se nos meten un gol. Quedoume un vacile pendente que non o dixen, que o de Juan Cambón, que claro, como non ia aparecer Juan Cambón nisto, que dixo: será certo que o crack viveirense Lucas Fanego falou con Renfe para que lle pagase o billete a pariente e así poder vir a todos os partidos?
Esa é unha coña porque ahora no vestuario a miña moza é de Madrid e veo o fin de pasado a ver os partidos. E xusto coincideu que o fin de pasado meteu e tamén. Entonces ahora xa está tal, vamos a pagar o tren tal para que veña todos os findes e eso. A mí se lle pagan o tren para que veña sempre, vamos, vamos. Ollo que si é talismán xa non me sacas de aquí, xa non me sacas de aquí. No. Xa non se vai para Madrid. O de ida, pero non de volta, lle compro. Dija Talim, este tipo é un personaxe moi majo, ten que voltar pronto. Outro día Antón estaba chorando por aí porque dixo que ningún xogador lle mandou nunca un saludo. Non sei se queres ser o primeiro, Lucas. A quen? A Antón? Jatalín, a No, Jatalín. a mí no. Jatalín. Catalina, un saludo a Jatalín. Un abrazo. Que fenómeno. Que auténtico fenómeno. Algo máis? Antón. Sí, Nah. temos unha cousa... No, dixo, no, quero ir a cear, tengo unha fame criminal, dixo, no. A ver, no, é rápido, non ten nin que responder. É broma. Simplemente para que saiba, bueno, para que se crea un pouco máis. Dicía que se creía moito máis no Celta que agora. Na única derrota que tivo o equipo, hoxe falando así un pouco con algún amigo que temos no Celta, que a xente a nada que vexa os vídeos sabe perfectamente quen é, que dicía, dixo algo así como vaya avión vades a entrevistar hoxe, non sei que. E mira que lles gañamos, pero menudo avión, non sei que. Para que o saibas, Nada, a cenar. No que queda clásica. É lateral No, a tamén, é lateral, o sea que igual tivo que cubrirche e por iso decía. A ver, a mí os elogios, máis que hai xente que os elogian tal, e crécese. Como que é aquí o rei do mambo. Pero a mí os elogios ao final fanme ben, porque o traballar todos os días e tal, xa se refleja no campo, e despois os elogios a min gustame, sabes? Non me vou creer que son aquí tal porque me digan o que seña, pero sí que sempre gusta. Bueno, pois a última que... Moitas gracias a ese xogador Ese amigo. que dixo eso. Así no partido de volta como che vai a levantar. Vaiche poñer a tibia de sombreiro, xa verás. Espero que no. A clásica que ya facemos a todos os portas que pasan por aquí por Fica coa bola. Dicías que estabas na Coruña, entendo que estás estudando, non? Que para coñeceros un pouco máis fora do fútbol, a que che gustaría dedicarte? A min gustaríame ser... Teño un pouco de dudas, porque entre bombero tamén gustaría ser fisio, pero estudiei NEF, sabes? O que me gustaría fazer sería estudiar NEF, fisio, e despois xa ser licenciado nas dúas cousas. Eso tamén me gustaría. Estou entre eso, de ser fisio licenciado con INEF, e o bombero. Non sei. Un tal Fer Gordo por aquí di que che viu moito pola universidade. Non, eu vou todos os días, porque en Vigo xa perdín un ano que non me gustaba a ADE, e agora empecé INEF o ano pasado, e agora non me quero perder nada, porque como teño outro ano perdido, os meus pais matanme, vamos. Ricardito di que te fas o humilde, que el pasa, di, Ricardito, que te estás facendo humilde. No, non me faigo nada. Ricardito, non me faigo nada, va. Marco, bombero, nutricionista, fisio e notario. É que mira que empezado, Marco, tío. Porque de pequeno non sabía o que quería ser, sabes? Sempre dicía unha cousa nova. Leva que coña desde, non sei, desde bachiller ou desde cuarto de eso, non sei. Saudache a Jatalín e agora non che deixa marchar a cear porque tiña representante cando estaba no Celta ou como vai ese tema que xera moita polémica con Alex Otero? Non tiña nada. Non tiña representante ni nada. E ainda non teño ahora, pero ao mellor si que dentro dun tempo ou tal, pois si que me fai falta. Pero non sei, nunca non vin xa co Celta, negociou o meu pai, veu aquí Alex, moi cercano todo, e eu non vin a necesidade en ese momento de ter un representante, sabes? Xa despois tiño o contrato feito cando fun pa ali, chamaronme algúns e tal, pero non sei, non tiña o mellor a necesidade. Despois cando vin pa Viveiro tampouco a sentía, e agora, pois, tampouco, non sei, ao mellor en un tempo sí que digo, pois me fai falta un representante, sabes? Pero por ahora non. Que ao mellor, ao nunca telo, estou pecando de non saber o que é, sabes? Pero que ao mellor che axuda moito e tal.
pero si en algunha vez, algún día noto que non que se me vai das maus ou algo, pois sí, sabes? O buscarei eu ou se me fala alguén. E a última veña, perdón, a última veña, Fer Gordo, que tal lle foi a anatomía? Ben, anatomía aprobei. Non sei con 8. Eu mateime a estudiar, pero, non salía un tempo que, non salía da casa. Era estudiar, porque é unha locura. Eu dixen, mira, xa que estudio a anatomía este porrazo, non vou estudiar 2 veces, estudiei como un loco. E saquei un 6 ou algo así, que non está nada mal. No, ¿verdad que? Sí, señor. Traballador, joder, traballador. Traballador, Sí, sí. nutricionista, experto en anatomía, goleador asistente esta fin de semana do Somozas. Es- Lucas, un verdadero placer de corazón, máis al lado do meu galego normativo, foi unha charla da hostia, así que moitas grazas e a mellor das sortes este ano, tío. Gracias a vos. Unha aperta forte. Chao. Aí están Lucas Fanego e Marc Marruecos Marru, dos protas, Antón, completamente diferentes. O sea, o día e a noite, tío. Estou cansado, tío. O día e a noite, macho, superou. Estou canso, Sí, desbordoume a enerxía, que barbaridade, macho. Sí. Que come este tío? Que barbaridade. Xacho dixo que lle manda a Iago Domínguez, joder. Sí, bueno, madre mía. Tomate triturado. Nada. Non lle preguntamos, que nos lo dixo antes fora de micro facendo a proba, non lle preguntamos por non seguir alimentando o tema de Marcos Llorente e das gafas, pero dixo que puxera o móvil en amarelo, coa luz amarela esa. Dry non sei que, drift, non sei Dry que. Shift Night ou Dry algo así. Shift Night. Plus Power Clean 5000. Merco Vogale e resolvo. Aí están os hai que traer a Frolle. Si, algún día haberá que traer a Frolle. Este tipo ten que voltar, di Jatalim. Home, ahora que saudou, primeiro xogador que sauda a Jatalim, ahora Jatalim quere telo todos. Temos que ir máis pola Mariña a gravar. Home, claro. No, en xeral somos, o sea, a xente do sur Sí, no, quérenos máis que no norte, en xeral. O sea, en xeral somos vagos, sí. No, a ver, quédanos máis lonxe. A min dende logo, a ti no que estás no centro de Galicia, pero a min quédame máis lonxe, evidentemente máis lonxe. Está arriba. Tan arriba, xa, pero bueno. En fin, Lucas Fanego, xogador exalta da xornada, en Marc Marruecos, protagonista do bazo da xornada neste 11 galego 127. Imos repasar o resto do 11, levamos 1 hora e 4 minutos de directo, menos mal que ia ser curtiño hoxe. Na portería, primeiro por 2 da tempada, tiña que ser, evidentemente, falando de Marcos Llorente, coido que xa sabe que non nos fumigan, ou non o sei, non nos lo dixo, pero segue usando as gafas, segue funcionando, vaya vitoria, vaya paradas. Manu Vizoso por 2, Unión Deportiva Ourense, levou o derbi, Antón, segunda vitoria consecutiva. Claro, tiveches fácil esta semana, non? Porque era a mesma foto e o mesmo nome que a semana pasada. Para poñer aí poñerlle un por 2, hai 3 por 2, claro, tardei un pouco menos. Poden xogar un par de FIFAs a 7 algo. Sí, a verdade é que vai exhibición, É que o que acaba de dicir Lucas, aproveitar a oportunidade, mancouse Bruno Rilo no que cementa a semana pasada. Parou un penalti e esta semana cantas mans de gol sacou? 4. Pois mira, seguimos roubándolle contido en xogo porque foi as que subiu, mira, unha que é espectacular aí, tremenda, no primeiro tempo, estas son do segundo. Bueno, esta é de Casillas, o sea, dun lado a outro, non sei se entra ou non, pero bueno, é espectacular. Dúas, tamén temos esta por aquí, outra bocajarro criminal, 3, Que reflexos, e Borja Madre Fernández mía, dixo que faltaba unha máis no resumo, o sea que, claro, según 4. Borja Fernández, 4 paradas de mérito nun partido que gaña co gamarrazo gordo non Deportivo Ourense. Home, máis que merecido este por 2. Dicía algún máis normal que entrase esta fin de semana que a pasada. Bueno, a pasada gaño marcou parou un penalti para a primeira vitoria do Unión Deportivo Ourense, por iso tiña que ser xogador exalta, pero o que fixo esta fin de semana é, vamos, espectacular, abrallante, Antón. Tesme que lembrar que o mércores, e que me dixeron esta semana, que o mércores temos que falar con Gamarra porque coido que sei, a semana pasada, o sea, a tempada pasada, os callos da estrada tiñan, non é brobio, pois coido que sei polo que substituíu os callos en Ourense o bo de Víctor Gamarra en Ourense, o que come que bueno, hai que quero decir, pola zona moita xente pode sacalo, pero
temos que falalo con el o mércores. Vale, pois queda apuntado na miña cabeza que non se vai acordar nin de coña, así que No, espero que te lembres ti. Pa que tamén a xente diga que si somos gafes, que entrou aquí Manu Vizoso e Iñaki Martínez. Manu Vizoso xa acabades de ver o recital que fixo e Iñaki Martínez marcou gol. É certo que a Arousa empatou 2-2 contra o Atlético Arteixo, pero pa que logo digan que somos gafes, que sempre estamos coa merma, que somos gafes, pois mira, aí está Manu Vizoso por 2 neste 11 galego 127, a Unión Deportiva Ourense que queda con 9 puntiños, agora mesmo 2 por riba desa posición de play-out que ten o Rayo Cantabria, Coruxo 8, Sarriana 9. Por arriba, Bergantiños 17 xa o repasamos, e Fabril que perdeu, sufriu a primeira vitoria precisamente ante o segundo clasificado, ante Oviedo Vetusta, por 1-0, 18 puntos, 19 a Fabril, líder en solitario. Non me queda ningún galego, non? Que sempre me dixo algún galego, non me queda ningún galego da segunda Sarriana, ¿no? Federación. Xa dixen, Coruxo 9, Sarriana, Coruxo 8, Sarriana 9, igual que Unión Deportiva Ourense, Bergantiños 17 e Fabril 19 puntiños. Imos coa... gracioso desta semana no Couto, porque o martes xoga Ourense Club de Fútbol Copa do Rei, pero xoga o domingo na Liga, e o mércores xoga Unión Deportiva Ourense Copa do Rei, pero xoga o sábado na Liga. Quero dicir, tamén che digo, vou estar nos 4 partidos no Couto, vou ver a evolución dese céspede, chovendo toda a semana como vai chover. No, o domingo pode ser esperemos que non, gloria. que esta semana non chova, non? Mañá vai chover? Toda a semana. No, esperemos que non. Non me fío. No, chove toda a semana. Que non me fío. Vale. Non penso levar paraguas. Non penso levar paraguas. Sábado, Unión Deportiva Ourense, Deportivo Fabril. Bo partido. Antón, quedas a pasar a semana en Ourense, 4 partidos alá. En principio teño ademais de ter unha casa aquí, teño un traballo que tamén é aquí, que por lo que teño que estar aquí, así que o galla poidera quedar a pasar a semana ali, pero en principio vou ir vir, quero dicir, non sei cal é a autostrada que é a AP53, non? Algo así. Pero bueno, o sea, coñezo de memoria. AP non creo que sexa. Será Sí, A53. Ah, no, é de pago. Sí. Vale. Pois nin idea, non de estrada, Audasa, no, que non é de Audasa, pero bueno. Entenden. Oscar Puente. Ia ser liña de 3, pero finalmente é defensa clásica, 2 laterais, 2 centrais, lateral esquerdo, David Marqués do Pontevedra B, que o ano pasado compartiu bastantes veces vestiario con Manu Vizoso e que a verdade que deu un recital. Ídolo ver agora, foi espectacular o que fixo Marqués esta fin de semana na goleada da xornada na Preferente Sur. 5 goles a 1 gañoulle no Manolo Barreiro Pontevedra B o Beluso, que sigue de Cabeiro na Preferente Sur. Antón, espectacular a vitoria dos de Sergio Moreira. Sí, pero por segunda semana consecutiva na casa. Porque venceron hai 2 semanas 6-1 coido a Alerta Navia, creo. Esta semana 5-1. En os 2 partidos marcou David Marqués. Así que ten moito mérito que está a facer o Pontevedra B, que semella que no Manolo Barreiro está moi cómodo. Todo pasa por aí, porque é un equipo, obviamente, é un filial como para... Está cerca de arriba, é un filial que normalmente na Preferente Sur é certo que despois é algo irregular, non ten xeiras de 5 ou 6 vitorias seguidas, pero sí que cando gaña soe que facelo con moitísimos goles, e sobre todo hai un nome que é evidentemente de Manu Galego, que marcou 2 goles esta fin de semana e que ten unha pinta brutal. Así que imos ver o que fixo David Marqués, 2 asistencias e o 4-0 marcou. As 2 primeiras asistencias son estas, o primeiro para o tanto precisamente de Manu Galego. Mira aí, estilo Gareth Bale, eu creo que xogou máis adiantado, que xogou medio extremo vendo os vídeos. E a definición de Manu Galego, control coa dereita e remate coa zurda. O tema que sendo lateral é o que está de home adiantado nun córner en contra. Este tipo ten que ser un avión. Sí, por eso digo que igual xogou de extremo, pero bueno, é un avión na esquerda espectacular. Asistencia aí para Manu Galego para o primeiro. Este é o segundo, asistencia tamén de David Marqués para Iago Fernández, que marca un golazo, mira por onde entra ese balón. A curviña, bueno, é precioso, é precioso, pero bueno, quen falla aí, quen rompe liñas e quen toca aí coa punteiriña para que lle chegue o balón a Iago Fernández, pois é o noso protagonista neste 11 galego 127, e a definición de Iago espectacular aí coa perna zurda, imposible para o porteiro do Beluso, e despois marca este golazo, o 4-0, xa no segundo tempo. Mira que picuni, ¡epa! Que picadiña, que ademais de ser un avión de non parar de correr nesa banda esquerda xa con minutos no primeiro equipo a tempada pasada, pois tamén ten esa calidade técnica para picar ya o porteiro do Beluso. E o Pontevedra B, que está cuarto agora mesmo. Lembremos que o Pontevedra B xa estivo na terceira, aí non tanto, aí está con 13 puntos, a 5 agora mesmo do Atios, que é líder en solitario despois da derrota do Antela, con 15 quedan Cultural e así o propio Antela.
o Pontevedra ben empatado a puntos co Porriño Industrial e co Atlético Arnoia. Así que, bueno, o filial de Sergio Moreira, pois nesa posición nobre da preferente sur co recital de David Marqués. Imos cos dous centrais, o primeiro deles, Antón, que se chelo poñer ti pola esquerda. Eu tiño a dereita, pero bueno, ti dixeche que a esquerda. Mandache o central esquerdo a Jorge Longueira, do Montañeiros, que tamén ten unha boa vitoria esta fin de semana. Quinto gol na terceira de Jorge Longueira. Creo que son 3 co Silva, un ano pasado no Somoz. Sí. Bueno, sí, ¿no? Vale. Claro. E outro, o que acaba de marcar esta fin de semana co Atlético Coruña Montañeiros, que volve a gañar despois de 5 semanas en facelo. E ademais con contundencia, con autoridade, facendo un gran partido, pero bueno, Jorge Longueira que abre o marcador, o que fai o 0-1. Así é, despois empataría Mario Constela dentro do punto de penalti e tamén dentro do punto de penalti marcaría o noso queridísimo Juan de Dora e no 86 xa pecharía a vitoria tamén de penalti, é dicir, houbo 3 penaltis neste partido no Julio Mato Matito, onde, por certo, tocoulle a rifa, as dúas rifas a Verokis, e levou 5 kilos de berberechos para casa e 6 bois de mar. Tócate os pés, tócate os pés que vayas a narrar un partido, merques dúas rifas e toquen as dúas. A min iso cheirame a maño criminal. Non comprei ningunha vez unha rifa en ningún partido que fun. Vamos, porque pues no, pero deberías. No, pero bueno, sí, a ver, ti levas algo solto. No, claro, como non teñan pa Bizum está complicada a cousa. Bueno, unha 3 que gañou Montañeiros, abriu o marcador Longueira, que o ano pasado Antón, cando firmou nos Amozas, tildou como un dos mellores centrais da terceira, lembremos. Así nos saudou de efusivamente no Son do Camiño. No, a ver, normal. Normal despois dese piropo que lle mandou Antón. Este foi o gol. Aí o centro coa perna zurda e remata moi ben, a verdade, aí no primeiro pau, estirando un poquinho a perna, estirando o pescozo e marcando pois ese 0-1 minuto 10 que evidentemente encamiñou a vitoria, aínda que despois empataría o Noia, do equipo de Jairo Arias na terceira, o equipo de Jairo Arias que con esta vitoria queda séptimo, rachando cunha xeira mala despois dese bo inicio na terceira, cando estaban nas posicións nobres desta terceira galega, queda con 12 puntiños empatado co Polvorín, que empatou ante o Barco, e a 2 puntos dos postos de playoff que agora mesmo pecha o Racing Club Vilalbés despois de palmar contra o Somozas. O seu lado, seguimos na terceira. Primeiro xogador que entra do Compos. Custou 8 xornadas. Líder, ata que dixen eu, xa está ben. Xa está ben. Faltaba un central e dixo Antón, Kiko González pra dentro. Por qué? Porque para min é o líder da defensa do Compos. Para min é un dos tipos que, bueno, ti cando firmas este tipo sabes que vai a dar rendemento inmediato, que o tema de procesos de adaptación tal, con un xogador tan experimentado que ven da segunda federación, pois esos tempos non van a pasar, e sei que ademais, pedindo información, coido que onte dixeronnos algo así como chegou aquí e marchou de aquí sen perder ningún duelo. E ademais reventou 3 balóns que saíron fora do campo. Escachou 3 balóns fora do morrazo, ou 5 balóns, non perdeu ningún duelo, un partido moi serio do Compos, polo que nos dixeron tamén, ou lendo así crónicas e tal, a sensación de que o Compos con ese 0-2 se chega a precisar apertar un pouquiño máis a máquina ou forzar un pouquiño máis a máquina para marcar algún gol máis tería feito, pero tamén por partidos, por rendementos como de Kiko, pois non sufriu demasiado o Compos. Dija Talín, vitorias de ascenso directo esta de gañar en Cangas. O Compos xa mete ritmo. A verdade é que xa, bueno... Eso porque todas as semanas medio Twitter Compos estaba rajando de absolutamente todo, que eu cheguei aquí e dixen, señores, centrémonos. Sí. É que, vamos a ver, está o Compos en terceira división, estamos en terceira división. Hai que gañar como sexa, con 47 despeixes de Kiko González. Non hai que xogar ben ao fútbol e así, que estás obrigado a ascender, e por obrigado a ascender son puntos, non é... Pero é o que pasou co Bergan hai 2 anos. Sí, pues si é o que decimos sempre, si o síndrome do líder ao final é unha brincadeira que temos aquí, pero é normal, esa obrigatoriedade polo equipo que montou o Compos de ascender, o que provoca é precisamente que o seu seareiro ou a xente que ve o Compos, sexa ou non do Compos, espere que o Compos gañe 9-0, faga 7 caños por partido sabes, xogue espectacularmente o fútbol, e non ten por qué, porque a terceira é moi cadela, entón aquí vale o mermo un gol no 91
un de cabeza valen os mesmos 3 puntos que gañar 7-0. Entón, pois é o que lle vai tocar ao Compos tamén. E como empate algún partidiño volverá o ruxe-ruxe, ou como chegue esa primeira derrota que dicía agora Lucas Fanego, tamén volverá ese ruxe-ruxe, porque é normal, porque ao final a obrigatoriedade de ascender está aí, Antón. Sí, hai algúns. Aos que gañar 0-2 despexando 47 balóns en campo propio gustalle máis que meter 3 canos. Podes dicir que tamén, sí, é por ti, claro que é por ti. Ti prefires un 1-0 que unha manciña, así. Con 20 puntos o Compos que lidera esta terceira federación, esta terceira galega, 2 empates, 6 vitorias, ninguna derrota, 16 goles a favor, só 6 en contra, case nada. Cando lle dixecho a Lucas o de segundo equipo menos goleado, a ver, sí. Goles en contra, sí, hai 4 equipos empatados en segundo posto. Hai 5. Sí. Compostela 6 goles encaixados, Somoza 6 goles encaixados, Vilalbés 6 goles encaixados, Estradense 4 goles encaixados, Boiro 6 goles encaixados, Cambados 6 goles encaixados. O sea, hai 5. Hai un empate no segundo posto, eso non é culpa miña. O segundo equipo menos goleado, claro, pero hai 5 equipos cos mesmos goles, 4 equipos cos mesmos goles que o Somoza. Logo xa cambiei a pregunta, xa dixen 6 porterías a 0 en 8 partidos. Eso es así, Eso creo que é o mellor equipo en porterías a 0, pero bueno, que segundo equipo menos goleado. E dalle a burra ao trigo. E pecha a defensa, trampiña porque está trocado de banda, pero non ia entrar el, pero Antón viu o partido. Creo que esquerdo. Como? Creo que xogou de extremo esquerdo. Pois mira, nos lateral dereito, Martín López. Non lle puxen o por 2, pero nada, eso solucionámoslo agora mesmo, nun segundiño, fago así. Un segundiño, non hai problema ningún porque isto é tan fácil como... No, é máis difícil do que pensaba, Bueno, pois é un por 2, imaginade vos na mente un por 2. Dalla, vai contando o que pasou no partido, Monte, de Abegondo. No Monte de Santirso, o Lalín que creo que está no seu mellor momento dos últimos tempos en canto a regularidade, porque máis aló de vencer no Monte por 1-2, creo que neste mes tan só recibiu un gol. O cadro do Lalín, que era algo que facía bastante tempo que non. Un Lalín que, lembremos, botou o seu adestrador, leva 2 semanas con Dani Méndez como interino e 2 semanas gañando e convencendo. O sea que é espectacular. E ademais esta vitoria contra o Santirso, que chegaba arriba de todo na preferente, ollo porque evidentemente o cadro de xogadores non cambiou, o sea, segue estando igual de ben, pero tamén ten mérito para un interino chegar e que non se note a súa chegada, valga a redundancia. Así que xa ten por aí ese por 2, dicías, Antón. Co que de momento para min, tendo en conta o que levamos de tempada, é o home propio en canto a fichaxe na Preferente Norte. Sí. Non me preguntes por qué, pero para min o rendemento, a maneira de trocar un equipo, porque imos a velo agora, cando marca Eloi o 0-2, a xente a que corren a abrazar a Eloi, pero corren a abrazar a Martín, que fai o primeira acción. Hai que intuílo, vale? Hai que intuílo. Aí controla co peito e acaba metendo a pa dentro, pero sí, hai que intuílo porque non estaba a cámara de TV apuntando cara ese lado, pero bueno, primeiro gol de volea e despois aquí acción de coido que Brais Vila abre a esquerda, sí. E chega o balón aí a Martín, que efectivamente xogou de extremo, e quen ia entrar neste 11 roubou o Martín polo seu por 2, Eloi Ferreira, que marca o tanto da vitoria, 1-2 no Monte, onde case non gaña ninguén, pois gañou o Lalín con este moi bo partido, a verdade, de Martín López, Antón. Sí. Asistencia, gol, facendo moito polo seu equipo, está a un nivel escandaloso, E o Lalín, que con esta vitoria queda con 14 puntiños, leva 3 vitorias nos últimos 4 partidos, é dicir, 10 puntos dos últimos 12 posíveis, a un punto precisamente do seu rival o Santirso, que leva 2 derrotas consecutivas esta xornada, nesta xeira, 15 puntos o Victoria, que é unha pasada o que está facendo o equipo de Miguel Taibo, por certo marcou Mandallo outra vez, tamén aí hubo unha dupla, agora non lembro
o que marcou a dupla do Victoria, Dani Lagares marcou a dupla do Victoria, que está con 15 puntiños, 16 o Sofán, que gañou pola mínima ante o Dubra, Negreira 17 e Ordes 21. Ordes espectacular, non para de gañar ese Ordes de Peri López, que non vai ter protagonismo neste 11, pero que gañou por 1-3 a un Sigüeiro que por certo está aí instalado na parte perigosa da preferente grupo primeiro, aínda sen coñecer a vitoria nin Dubra nin Sigüeiro, así que bueno, estáse poñendo perigosa por abaixo esa posición, sobre todo para equipos como Sigüeiro, Maniños ou Dubra. Imos co centro do campo. Antón estivo precisamente nese campo, así que ten que falar maravillas, porque ten que defender el o xogador elixido, que é Raúl Gómez Martiñán. Antón. Sí, Espera, antes de que empeces co speech, tiña moitas ganas de que entrase Raúl Gómez nun 11, porque este verán no Carneiro Espeto eu bastante prexudicado, porque o Carneiro Espeto, as festas de Moraña, bueno, sabes como son, e se non o sabes, pois non sabes. Pois estiven cos seus pais, de Raúl Gómez, falando bastante tempo. Estivemos falando, ademais, bueno, el non sei se el non estaba ese día no Carneiro Espeto, creo que estaba en Cuntis ou non sei onde, pero estiven cos seus pais, moi agradables, moi majos, creo que aparentei normalidade dentro da cogallón que levaba en riba, así que todo ben, todo correcto. Pero sí, estiven cos pais de Raúl Gómez, así que tiña moitas ganas de metelo por fin nun 11 galego. Agora sí podes falar da vitoria do Estradense. Que foi unha vitoria coral, que foi unha vitoria colectiva e que, sinceramente, que podo destacar a moita xente. Porque marca Brais Vidal o 0-1, que é un centrocampista goleador, en fin, que estas cousas pasan, que pode entrar el. Pero marca Raúl o 0-2, a xogada que fai Hugo Padín a un toque repartindo un escándalo, porque sae Alex Delgado do banco e marca 2, porque Marcos Mella fai un troco de orientación no 0-3, que é un escándalo que vimos ver agora. Foi unha vitoria colectiva, coral, dun Estradense que ten un centro do campo que é unha barbaridade. Este é o 0-2. Este Hugo Padín, xogando ao primeiro toque. O sea, que barbaridade. Aí chega Delgado, que dá a preasistencia, a descarga de Dani Pedrosa, pase a rede de Raúl. É unha animalada o gol colectivo. Aparte, narráchelo tal cual foi. Teño que darche a noraboa porque a xogada colectiva é espectacular. E bueno, este o que dicías de Marcos Mella. E aquí esta picadiña, que este pase criminal. Sí. Buah. E a definición de Delgado de primeiras, bueno, tremendo, fútbol de salón, ten razón, Catalín. Sí, pero o 0-2 non se venteiro, porque o 0-2 comeza con Hugo Padín xa case no medio campo, pero que ven tocando dentro da posición de lateral dereito. Bueno, o 0-2 eu estive a piques de utilizar a palabra orgásmico en plena radio galega, que normal que non o fixen. Sabes? Con iso digo todo. Porque un gol para poñer por rapaces, como descarga Pedrosa, acaba dando un pase a red de Raúl, a un toque todo, é un gol increíble. Dun Estradense que a cada primeira vitoria da tempada a domicilio, que leva nos dous últimos partidos 8 goles a favor e 0 en contra, 4-0 e 0-4, e que bueno, está coa frechiña cara arriba, é que nun partido que nos carrilles é un partido trampa sempre. Sí, e a trampa plantexoulla Guillermo García, porque o dianteiro titular do Barbadas esta fin de semana foi David Pereira. Ata certo punto, co gañador de duelos por arriba que é David Pereira, que é un auténtico animal indo de cabeza, pois era normal. Creo que estivo, polo que me comentache, estivo bastante ben David Pereira como dianteiro, unha posición inédita, eu creo, para el na terceira. Anularonlle un gol por fora de xogo e outro Barbadas por fora de xogo, non sei se a él un seguro, o outro non sei. A mí Barbadas gustoume. É difícil dicir isto con 0-4, pero Barbadas gustoume. Tivo un tramo de partido moi bo entre o 25 e o 35 aproximadamente, logo marca Brais Vidal. E logo tivo outro tramo de partido do 45 ao 60, que é o tanto de Raúl Gómez, o partido de empate. É de que o Barbadas está chegando e que vai empatar o encontro en calquera momento, fai Raúl 0-2 e logo a calidade, a velocidade, a confianza do Estradense, pois fai que remate 0-4, pero a min gustoume o Barbadas. Unha pregunta. Visto os dous goles que vimos, nos que é xogada de Padín, que acaba nun pase á rede de Raúl Gómez, e o desplazamento é de Marcos Mella, por que te decantas por Raúl Gómez? Pero que sei, tío. Pois porque foi eu salín do campo e dixen, pois Raúl Gómez pa 11, puxeno polo grupo, porque foi o que máis me chamou a atención en directo, que é o que máis valoro. Destaquei eso aí do partido, destacando na radio a Raúl e Marcos Mella.
que queres que che diga? Se non, vamos a ver, tendo en conta o centro do campo estradense, moi mal se teñen que dar as cousas para que non entren Brais Vidal, Gosete, Raúl e Marcos Mella. Mínimo unha vez cada un. Así que, bueno, pois... O estradense que queda con 15 puntos. Gustoume a explicación, non penses que non, gustoume, pero sí que é certo que chama atención, porque normalmente aquí no 11 somos moi de quedarnos co detalle, co que marca, co que tal, co que non sei que. Entón, como estiveras no campo, pois dixen, igual Raúl no campo foi unha barbaridade, ainda que despois non participase como tal máis alado que marca nos 4 goles. No campo, ainda que parece que non teño unha visión global do partido. Moitas veces non, pero este domingo, ainda que foi un pouco con poucas horas de sono, todo hai que dicilo, pero vin o partido. Vale, quedounos claro. Estradense que queda con 15 puntiños nesa terceira posición de playoff, empatado co Arousa, un por riba do Racing Vilalbés, a 2 do Somozas e a 5 do Compostela. E ao seu lado, o terceiro por 2 desta tempada no 11 galego, que non é outro para que sigades dicindo que fica coa bola e gafe, Alex Graña do Choco. Este raparigo non para de marcar, xa falamos con él aí non tanto. Marcos Mella ten algo que ver con David Mella, o apelido, pero coido que nada máis, non, Antón? Coido que nada máis, a verdade. Eu creo que non. A min encántame as notificacións en Twitter do Choco, celebrando os goles de Graña. Que sempre nos menciona. O sea... Sí, porque a ver, é normal, porque falamos de ser capitán con 20 anos, de que estaba vendo porta e de que non sei que, pero que o rapaz non para de marcar, que non para de marcar. E falamos que o Choco era un auténtico escándalo de partidos de goles en Santa Mariña, e unha semana máis. A goleada da xornada, ademais ante todo un Antela que chegaba co líder empatado co Atios, e aí os tes. Con 2 goles en contra ou algo así, unha barbaridade así de goles en contra. Sí, case non encaixara. E o Choco de Alberto Rabadán que lle meteu 4 tantos a 0, 2 de Alex Graña e 2 de Dani dende o banco, de Dani, como era o apelido? Suárez, pode ser? Dani Suárez, Antón. Sí, Dani Suárez, correcto, Dani Suárez. Por certo, está de porteiro neste Choco Diego Pérez Pousa, que eu perderalle a pista, que mítico de cando empezábamos a ficar coa bola. Foi un dos primeiros que interactuou moito connosco, que tamén era streamer, bueno, polo menos estaba facendo streams en Twitch, así que alégrome de verlo por aí no Choco. Estivo no Xovenil de Ponteareas, bueno, estivo en 1000 sitios, Diego Pérez Pousa. Así que moi grande, alégrome de velo. Estes son os 2 goles de Alex Graña, o primeiro de penalti. Temos tamén por aí un fallo para que o rapaz non se confíe, que vexa a xente que tamén falla algunha. Esta é de penalti, mira aquí, o propio Diego Pérez agarra coas mans e mira a transición, para o 2-0, porque os outros 2 foron de Dani xa dende o banco no segundo tempo. O pase co calcaño, hai un despexe, quen vai roubar a bola despois deste mal control no centro do campo é o propio Graña, que toca de primeiras, sube para arriba para facer o desmarque, controla e para dentro. Alex Graña, 2 goles, e polo que nos contaron, un auténtico partidazo merecido por 2. Este Choco, mira, este é a que fallou, mira. Falta na frontal e onde a mandou? Pois as quimbambas, porque non se poden meter todas, entón, non se poden meter todas, tío. Alguna hai que fallala, mira. Era clara a falta, case a saca de Santa Mariña, miña nai querida. Vale para xogar fútbol americano este tipo tamén. Sí, a verdade que sí, vale para todo. Alex Graña que pongo por 2 e o Choco que queda con 11 puntos, a 2 do Porriño nesa quinta posición de playoff e 4 por riba do Tide, que agora mesmo pecha as posicións de descenso, un descenso no que está en Beluso, Umia, Portonovo, Antón, Portonovo que volveu perder, Tide e Tide, xa está, non hai máis, son 4 posicións e menos mal, porque senón, miña nai querida. O cambio de pasar de xogar en banda a xogar de media punta viulle moi ben, di aí o amigo Schulz, efectivamente, pois está vendo porta Alex Graña, está de box to box, aí no centro do campo, pero chegando moito a posicións de ataque e marcando goles. Enganchando neste 11 galego número 127, confiamos moito en Anxo Llanos do Céltiga. Derbi guapo do Salnés, 1-0 pro Vilalonga, con gol de Héctor Araúxo e un partidazo de Rodri Méndez polo que nos dixeron, pero finalmente non quedou destacado ninguén do Vilalonga, que parece que pouco a pouco vai recuperando a súa mellor versión. No, que destacados non apuntei, teño que facelo agora en calquera momento que collas a responsabilidade do directo. Anxo Llanos, que fixo? Anxo Llanos, na remonta do Celtic ante todo un rival directo. Por certo, parabéns para Adri Rodríguez, que vai ser pai de novo, que marcou o tanto da vitoria, un auténtico fenómeno. E a curiosidade disto, Antón, é que Adri, que xa falou tamén connosco en Figa coa bola,
Ese día non estabas, correcto. Sabes que leva a súa páxina de nutrición, a RV Nutrición. Vale, Sí. pois un dos que confía en Adri para levar a súa nutrición, sabes quen é? Anxo Llán. Correcto, Anxo Llanos. Anxo Llanos antes de firmar polo Céltica, que o que habría que preguntar agora a eles dous é se influiu algo en que o Céltica firmara a Anxo Llanos a Adri Rodríguez, porque o mellor algo así, en plan, este chaval polo menos come ben. un tipo que estivo no filial do Pontevedra, tamén que ten pasado, se non me equivoco, se non me trabuco, na base do Celta e que entrou dende o banco. Tiñas ti por aí apuntado, primeiro gol na terceira para remontar ante o Viveiro. Escoitaba o que sempre hai que escoitar Alberto López na Radio Galega despois do partido, e viu dicir algo así como que o traballo de 75 minutos ou 65 minutos que o botaron todo a perder a partir do gol de Anxo Llanos e cos trocos que fai Luis Carro cando entra Nico del Río, cando entra o propio Anxo, e que claro, Anxo entra ao partido e marca este gol, tío, que era o 1-1, despois acabaría gañando, como digo, o Celtic co tanto de Adri Rodríguez. Aquí pelexa Adri, cae o balón e de primeiras abrindo o pé por toda a escadra. Por toda a escadra, un golazo. Ademais, apertura a banda, continúa a xogada, non perde de vista a xogada e o gol entra polo sitio, Sí, abre moi ben o pé aí para meterlle forza e mandalo directamente á escadra. Hai moita xente sempre na Illa da Rousa, Sí. O sea, no Salvador Otero, vendo partido, vendo fútbol. Pois o Viveiro, que tiña esa vantaxe de 1-0, e o Céltica que foi quen de remontar o partido, primeiro gol na terceira ante un rival directo para gañar, neste caso para empatar. Pois bueno, están Jatalime e Schultz falando, sabes que pasou en Porriño con 3 vermellas, Mister incluído no 90. As 3 foron ao banco, di Schultz, pero que pedían, un penalti ou algo así? Non o sei, a verdad. Non o sei, non preguntamos tampouco. E con esta vitoria o Celta queda con 10 puntiños, 2 vitorias consecutivas despois de gañar ya pasada semana o Cambados, non? Si, o Xuventude de Cambados. Sí. 10 puntiños a 4 do playoff do Racing Miralbés e 3 por riba do Noia, que agora mesmo pecha os postos de descenso. Antón, teño unha pedrada que me vas a dicir ti, que pedrada? Teño unha pedrada, tío. Dime. Teño unha pedrada. O playoff queda como está. Buah, 100%. 100%. No, 100%. a ver, Alondras vai recuperar a Boaxeira e vai sair dese bache no que está despois dun moi bo inicio. Pero agora mesmo vexo a clasificación da terceira e digo, o playoff queda como está. Sí, estou completamente de acordo contigo. Completamente de acordo contigo. Que pedrada, tú, que pedrada. Non sei, fixeime e foron o Mister, un axudante e creo que un xogador que cambiaran. Haberá que preguntar que pasou aí no Porriño. E queda o dianteiro só, non? Queda un dianteiro que non é outro. Chegou por fin a primeira vitoria do Celta na Liga. Máis efectivo non puido ser, porque o Celta, verdad que debeu tirar 4 veces a porta e 3 foron pa dentro. Ferran Jutglà, por fin. Que ten a foto aí como cando se aparean as tartarugas, Pero xa mandei polo grupo unha animalada desa foto, pero tiña puro carisma. O primeiro gol de Ferran Jutglà é unha auténtica animalada. A xente fala de Sergio Herrera. Sergio Herrera non a para, vamos. Hai que falar tamén un poquinho de Sergio Herrera. Bueno, está un pouco fora de sitio, pero en carreira pon a ti onde a pon este rapaz. Criminal. A min poñer aí. Buah, espectacular. Espectacular. Non me ve nada. Alegrome moito, tío. Un tipo que marca o primeiro gol co Celta. Bueno, co Celta non, co Celta sí, pero sí, sen contar o amigable por Ourense, sí. O primeiro gol emocionase. Buah. Espectacular. Era evidente que tiña aí, aparte, máis alá de que xogara ben, de que na posición de banda, pois por exemplo, o Atlético de Madrid expulsión a Lenormand, máis alá de que tivera moitas ocasións, estaba xogando ben, máis alá de que non chegara o gol, pero para él, todos os dianteiros lles pasa, esa barreira de non ter marcado gol, pois estaba afeitándolle moito. E o certo é que o segundo tanto, ti falabas de estrategia onte pola noite, Claudio en rolda de prensa, si, dixo, cando falamos do partido, dixeches algo así como que o segundo gol parece ata de estrategia, que non sei se... Pois Santi, bueno. Claudio di que sí. Claudio di que o gol de córner, que o que buscaban era que un balón moi plano, moi casi baixiño, e que a tocase Borja e chegase a Jutglà ou a alguén no segundo pau.
Vale, pero ti detes o vídeo xusto cando toca Borja e hai entre Borja e Yudlá hai 4 tipos do Osasuna e aínda así chega o balón. E eso foi o que lle pasou ao Celta onte, que tivo esa sorte moitas veces durante esta tempada moi negada, que non lle entraban as bolas, que non tal, e onte o Celta para min xoga moi mal, é moi superado polo Osasuna. máis alá de temas de Aidú, dos penaltis, de Manu Fernández, bla bla, xoga moi mal, non xoga o que é o Celta habitualmente, cando entran Mingueza, Sotelo e Aspas mellora, e quen mantivo o Celta no partido, evidentemente, con esos dos goles foi Ferran Yudlás, e que para min é máis que merecido esta aparición no 11 galego, e evidentemente, hai que falar de Iago Aspas, que non para de ser decisivo neste Celta, e que en canto entra, pois dá un recital de facelo todo ben, atopa o espacio para Pablo, e como nos alegramos tamén por Pabliño Durán, dende sempre, bancando a Pabliño Durán, un currante da vida, un currante espectacular, e que calma, e que definición para todos aqueles que estiveron botando pestes con que non valía para a primeira división. Pois mira, sempre se falou da técnica, da calidade técnica de Pablo, que calma e que picadiña para marcar o gol da vitoria e darlle por fin os 3 primeiros puntos a Celta na Liga. Apuntaxos destacados, porque o speech foi longo, dinche, dinche tempo de carallo. Busquei os datos para rebatirte un par de cousas. A primeira, 9 remates do Celta, non totales, non, bueno, entre a porta e fora, os resultados non os contei. A porta coito que foron 4, A porta 5. 5, vale. Sí, pero o primeiro de Brian, o primeiro de Brian Zaragoza que vai a porta é literalmente as mans, o sea, é un peidiño, así que, bueno, en fin. Expected goals. Cantos crees? Expected goals, non sei, pois 2, algo. O Celta? Sí. Un 95. Vale, pois hai moi mal dato, pero bueno, que son 2,3 contra un 95. Que sei que non xogou, non tivo ese o que é o Celta de avasallar con balón. Non tivo iso porque, bueno, tamén nos é moi complicado. Nin de presionar. O propio Claudio recoñece en rol de prensa que se equivoca, que ao final estaba máis pendente de que Víctor Muñoz non lle fixera dano de... E ao mellor o planteamento era o contrario, en ese momento era poñer os peloteiros e robarlle a bola aos Osasuna. Cando xoves, domingo é moi difícil iso de... Sí, evidentemente, e eu non teño nin pajolera idea e el saberá por que o fixo, pero escoitaba tamén os amigos de TQHT no postpartido volvendo para casa onte e dicía algo así, de Lucas Peteiro decía algo así como: Claudio, por aquí non vas volver a gañar un partido co poder da amizade. Porque Claudio en rolda de prensa di algo así como que a unión do vestiario foi o que salvou un pouco o seu mal plantexamento, que lle metían a Moncayola por dentro e iso fixolle moito dano, non sei que, non sei cuánto. É verdade, a unión do vestiario, que salga Brian que non abraza a ninguén no vídeo que pendura o Celta, que é tristísimo, pobriño, que alguén abrace. Grazas, Madialevo, grazas. Grazas por ficar coa bola aí, por apoiarnos suscribíndote, moitas grazas. Iso, que a unión do vestiario está moi ben, aceptar os roles está super genial, pero hai que darlle unha volta ao plantexamento inicial contra o Osasuna. Tamén che digo, a primeira vitoria tiña que chegar así, ou seja, dunha forma rocambolesca. Eu estou moi de acordo con iso de que a unión de vestiario non fai gañar partidos, estas cousas, cando o Getafe, que son 4 tal, xogan sempre a estar atrás e correr, sempre lle dá mérito polo que sexa. A primeira vitoria ten que ser así, pues, sempre, sufrindo ata o final e marcando e remontando e todo, porque é o Celta e senón non vai a ser as cousas, pero... o poder da amizade, a unión de vestiario é máis importante, para min. O partido que fai esta fin de semana o Xetafe contra o Athletic Club de Bilbao vai bastante máis alá no táctico que o do poder da amizade, xa cho digo. Sí, xa sei, pero tío, a unión de vestiario é máis importante, para min. Que quero dicir, vale, que xa está, que non me vou a meter en moitos berenjenaos. Sobre Pablo Durán, os xoves en Europa xogou de dianteiro centro. E houve varias veces que Brian quedou dianteiro centro e Pablo Durán foi facer as coberturas á banda esquerda. Que barbaridade de presionar o que este tipo, o traballo que ten, o compromiso que ten, e logo chega e ten estes destellos de calidade, porque ten calidade, e creo que en todas as entrevistas que lle fixeron a Pablo Durán é que ten calidade e leva aprendendo dende o día 1 que está co primeiro equipo do Celta. E lóxicamente, canto máis confianza tes, máis te vas a atrever, etcétera, é o que fixo para gañar onte o partido, nos a dar, que o Celta, pois mira a clasificación doutra maneira. E sobre Yudlá, unha cousa rápida, creo que o contexto do partido de onte favorecelle moito. Ou bueno, creo eu,
tirando de retina de memoria de ver ao Brujas defender e correr. E o Brujas defendendo e correndo en Europa era con Jutgla facendo uns sprints a campo aberto que era unha barbaridade de tipo. E foi un pouco tamén o que fixo onte. É outro currante ao que non xoga os xoves, vai o xa o domingo e marca 2 e tamén lle dá o triunfo ao Celta, que é moi importante porque está 13º con 10 puntos. E a vindeira semana, bueno, xoves, Puerto de Vega Celta, Copa do Rei, e domingo Levante Celta, Valencia. E despois Europa e o Barça, así que era moi importante que chegara xa esa primeira vitoria. Por certo, Madialevo dixo: chego o tempo pos chupitos coa suscripción, claro que sí, Madialevo sempre a tempo. Así quedara 11 galego 127, así quedou de feito, non quedara e quedou. Manu Vizoso por 2 na portería, Kiko González e Jorge Longueira nos centrais, Martín López por 2 lateral dereito, David Marqués lateral esquerdo, Alex Graña por 2 e Raúl Gómez no centro do campo, Anxo Llanos engancha, unha banda para o xogador exalta Lucas Fanego, a outra para o proto do bazo da xornada con el huevo de la abuela Marc Marruecos e arriba Ferran Jutgla. Bueno, tal como me dixo hoxe Marru, como es? Ferrá, ¿no? Ferrá Jutgla. No, Ferran Jutgla sigue sendo Ferran Jutgla. No, es Ferrá. No, Ferran. Igual que Ferran Torres. Con Marqués facendo trampa de lateral. Unha cousa é Ferran Jutgla que acaba en N, outra cousa é Barberá del Vallés, que remata nesa E. Como es? Xa non me lembro. Quedouse en batería. Moi bien. Bueno, pero para min é Ferrá Jutgla. Eu creo que é Ferrá Jutgla. Pero bueno, imos cos destacados, Antón, que acariñaron entrar neste... Primeiro destacados ou primeiro... Primeiro destacados non, porque senón... O vídeos, primeiro vídeos. Vale. ¿No? Mira que bonita cara me quedou aí co chollo cargando. Primeiro vídeos, veña, pois dalle aí os vídeos, contanos. Claro que sí, que lle dou. Déxame buscar o guión porque evidentemente non abrín en todo o que vamos de directo, pero primeiro saludo, de feito. Pois quedei sen batería. Teño que dareu porque ti estás sin batería. Es que desastre somos de gestión, por favor, que desastre, tío. Veña, dalle. Teño unha libreta aquí que é naranja, así que como é naranja, de quen nos acordamos? Da Laranxa Mecánica, o Orange Mecánica FC, equipo creado para xogar na liga da USC e que son pila ficaboleiros, así que dende aquí grazas e o mellor da sorte na competición. É unha cousa vou a decir, está recibindo un saúdo de dous tipos que son colegas da UD Jungla Pallas que venceu a liga USC, así que o mínimo exigible, bueno, é que venzades, vale, se dedicades un gol tamén nos vale, vale? Mandade un vídeo dedicando un gol e subimos as historias, claro. O mínimo exigible é ir mamaos a xogar. Eso é o mínimo exigible. Que é o que pasa na liga universitaria moitas veces, sobre todo en divisións máis abaixo da primeira. E por completar o que dicía Antón, de que nos manden vídeos, xa nos dixeron que tiñan un par de vídeos para o bazo a xornada, que o que máis gozaban de Fica coa bola eran as entrevistas, así que, pues nada, dende aquí unha aperta tamén para a Laranxa Mecánica, para ese equipo da USC. De vez en cando debería ler as conversacións de Instagram, a verdad. Sí, é verdad que de vez en cando debería debería contestar a Fer Gordo, que dixe que iba a facer as 5 da tarde, non o fixen. Efectivamente. Imos cos goles destacados, Antón. O primeiro de Chiño na vitoria do... É un golazo. Na vitoria do Puebla por 0-2. Aí está, ante o Val de Narón. É un golazo, sí. Verdad que sí. Recupera... Mira como persigue a pelota, recupera a pelota, ante Manu Pol, case nada, avanza, marcha dun, cerrense dous, tal, non sei que, e pumba, cadra. Chega a tocar o porteiro, pero é imparable. Este auténtico golazo que marca Chiño, un clásico terceira, un clásico da preferente, e marca un auténtico golazo. O bo de Chiño, aí nos goles destacados que carañaron a entrar no 11 galego. Ollo como anda tamén o Puebla, que son un recén ascendido, está moi ben. E este que me dis, bueno, na vitoria do Burela por un gol a 3 ante o Dumbría, espectacular, xa entrou no 11 galego con esa camisola tan molona do... Como é? Como era, home? Do festival? O festival? Sí, o Osa do Mar. O Osa do Mar, espectacular. Adri Kun, do Burela, por toda a escadra, que dous goles destacados, miña nai. Sí. A ver, van a escadra o que? Este é un golazo. Bueno. Este tipo é un show. Sí.
Adri Kun, aí o tes, por toda a escadra, que golazo. Un Ajax Porto non é mellor. Non, a verdad que non. Eu prefiro un Dumbría Burela que un Ajax Porto, Antón. Ti que dis? Sí, lógicamente, a verdad. Imos co adestrador da xornada antes do resto de destacados. No adestrador da xornada, quen gañou, quen non gañou? Stili, dos Somozas. E esta foi a votación cos 5 candidatos. Que pasou? Literalmente, pregúntasme, parecenche ben os adestradores para a elección? Eu, sí, quita a Stili que xa imos a falar con Fanego. Stili é adestrador da xornada. Efectivamente. Co 42,37% dos votos, Alberto Rabadán do Choco, xa iba a entrar alguén do Choco, 30,51% dos votos, Pénjamo do Xuventude Cambados, 20,34% dos votos, Miguel Taibo, Victoria Club de Fútbol, 5,08% dos votos e Freddy Celta Fortuna 1,69% dos votos. Antón, un adestrador que gaña despois de 10 anos en gañar na Madalena, para min ten que entrar como candidato. Se despois a xente decide votalo é porque opinaban como a min. Stili ten ademais xa estivo na votación da semana pasada. Stili tiña que estar nesta votación máis alá de que faláramos con Fanego porque o que está facendo é tremendo, a verdad. Dende que botou esa bronca de que eran alevíns nas áreas os seus xogadores, pois non parou de gañar e empatar. Así que tremendo. Ajax Porto era polas camisetas do Val Puebla. Están peor que a min. Teñen unha empanada en riba que non se enteran. É o cambio de hora. A lo Puebla co Porto parecidos como Diego Capel e Messi. A ver. iguales. A ver, por favor, Bueno, deuche tempo a... No, pero bueno, deume tempo a abrir aquí xa Instagram, así que máis ou menos vou improvisando. Bueno, pois eu digo os que teño apuntados. Vale. Se falta algún, completas ti co Instagram, vale? Veña. Na primeira, Iago Aspas e Pablo Durán no Celta, Meixús e Hugo Burcio no Fortuna, que lle gañou o derbi o Racing estando con 10. Freddy xa vedes que foi unha das opcións, só recibiu un voto bo de Freddy. Na terceira, Sier Troncoso co Gran Peña, estivo moi ben o porteiro do Gran Peña para gañarlle 1-0 o Boiro. Iraitz Casale, que é juvenil, media punta, gol partita co Sofán na preferente, dupla, 2 goles da vitoria, Eber Fernández no Valladares, 2-1 ante o Moaña. Xa falamos de Héctor Araúxo e Rodri Méndez no Vilalonga, tamén na preferente sur. Dupla, tamén falamos de Dani Lagares no Victoria, bo gol de Mandallo, por certo, para abrir o marcador. Tamén marcou 2 goles Viturro co Cidade de Ribeira. E gol partita, dixo aquí Antón, Pit Nogueiras, que debe ser Pedro Nogueiras, no Alerta Navia, que volviu gañar pola mínima. Así que eses son os que estaban apuntados. Non sei entón se nos quedou algún tinteiro dos que deixaron por Instagram. En Instagram temos, ademais dos que xa dixo Anxo, Rubén Gullón do Umia, que xa dixeste... Do Atios, moi me gustou. Hai que poñerse a inventar o equipo, pode ser bonito. Do Atios, que xa dixestes que vai entrar máis cedo que tarde. Sí. Moi ben, adestradores, Manuel Ángel no Cidade de Ribeira. Sí que estaba no Umia, pero con 38 anos está deixando recitais co Atios, que é líder da preferente sur, agora mesmo en solitario, despois de gañar. E, por certo, dixeronnos tamén que estivo moi ben Xoel Piñeiro, que xa entrou a semana pasada. Adestradores, Manuel Ángel no Cidade de Ribeira, Adrián Vázquez no Negreira, todo o Victoria e adestrador Miguel Taibo, que foi unha das opcións. Pablo Barranco do Atlético con Barro, vai a tempada do Cangués no equipo de Segura. Alex Delgado Estradense xa falamos del, Iván Calvo, Eso é un insulto ou Iván Calvo? Adri Rodríguez tamén falamos del, Dani Suárez tamén falamos del, Gamarra tamén falamos del, Gael de la Iglesia Domínguez, Gael de la Iglesia, non fixeste nin caso a toda a xente que dixo Gael de la Iglesia. En que equipo xoga Gael de la Iglesia, entón? Bueno, Gael de la Iglesia. Gael de la Iglesia xoga no Atios tamén, entón. Poñede, por favor, nome e equipo, vale? Para que cando pasen estas cousas, eu non faga as cousas que teño que facer durante toda a tarde, pero non o fago, polo menos quedar relativamente ben en directo. Gael, que xoga no Atios, acabo de dicircho, medio centro, 2005, ex do Choco. 8 partidos, 8 titularidades. Moi ben. Un dos máis importantes. No Atios líder, A ver, por favor, que vos vou a decir? É semana de Copa. Temos traballo. Queres que te siga metendo nun embolado, entón? Luns, martes, mércores, xoves. Que embolado? Quen é o adestrador do Atios?
Non o busques. Empeza por H. Empeza por H. No, sí, no, a ver, tampoco vayas de... No, sí, flipao, que sí. Sí, perfectamente que... Si busquei na Futgal. Sabes perfectamente Pero es Hugo González. Buscáchelo fijo. Rata. Os adestradores máis ou menos os controlo. Se queres un día facemos un Kahoot, quiz, molaba un quiz. Recollemos en Kahoot as bellas tradicións Sí, do señor. canal cando non estaba eu. Sí, señor. Di Jatalimo, Supermarín leva 8 de 8 victorias. Ai, escapouse a mensaxe. Teño que buscala agora outra vez, a ver. Lembras que a semana pasada, hai 2 semanas dixemos o de con que adestrador iríamos a comer? Sí. E saímos do directo e dixemos hai que facer unha pregunta estas cada semana. Sí, bueno, pois xa outro día, hoxe non. O Supermarín leva 8 de 8 e o Matamá empatou na Guardia e quedou en 7 victorias, di Jatalima, así que o Marín segue invito na primeira Futgal. Algo máis, Antón, eu creo que hai que ir marchando. 1 hora e 51 minutos de directo, eu xa sen batería na cámara, Joana mexando de risas, aquí xa estamos barrenando, bueno, eu creo que hai que ir marchando. Tortilla a Betanzos. Boa fichaxe, non sei, dixo Joana polo chat. Así que dará 11 galego, Manu Vizoso, Kiko González, Jorge Longueira, Martín López, David Marqués, Raúl Gómez, Alex Graña, Anxo Llanos, Marc Marruecos, Lucas Fanego e Ferrat Jutgla. Con quen de adestrador? Con Stili. Antón, vémonos. O mércores imos a previa, no Couto, non? O Bar Panchito, por supuesto. Por supuesto. 100%. Moi ben. Así me gusta. Mañá Negreira. E por certo, intentaremos que o mércores, antes de marchar para Ourense, teñades xa o blog do Negreira Real Sociedad. E os xoves, antes de que empecen os partidos dos galegos da Copa do Rei, teñades xa o blog da UD Ourense Pontevedra. Voume meter 2 tampadas a editar o plural criminal. Intentaremos cando vas a facer ti. Sí, Gustoume moito, verdad? O xoves facedes algo. Pois mira, Anxo creo que vai a dormir, eu tamén, sinceramente. E tiven a opción de ir a Porto de Vega. A ver, o mellor non, ese non me dá para subir o blog do Negreira o mércores, pois subirei o blog do Negreira o xoves e o blog da UD Ourense Pontevedra o venres, que sería o máis lóxico para a miña saúde, pero bueno, non sei, xa verei. Depende de como chegue do García Calvo. Non sei se o xoves, Antón. Non, a min deixete de festa. Deixete de festas que seguen este xoves e xa, bueno. Ala, vémonos. No vindeiro vídeo directo De Fica coa bola.